Bos días, señoras e señores diputados, funcionarios da Casa, medios de comunicación. Señoras e señores, imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de setembro. Comenzando polo primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 28 de xullo de 2020. Non sei se hai unha cuestión á acta. Non hai. Por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 2, que é proposta relativa á cesión de vías provinciais a favor de varios concellos. Dictamen da Comisión, por favor. Son 4 solicitudes de cambio de titularidad y el dictamen para los 4 puntos fue por unanimidad para su posterior aprobación por el Pleno. Moitas gracias, señora secretaria. Non sei se hai palabras en este turno. Non hai. Por lo tanto, sometemos a votación. Votos a favor da proposta de cesión de vías provinciais a favor de varios concellos? Unanimidade. Por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que é proposta de aprobación se procede da modificación do convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Lugo e o Concello de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada por la Comisión de Asuntos del Pleno del 24 de septiembre y el dictamen de la Comisión es favorable a la propuesta presentada para proponer al Pleno su aprobación. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Hay alguna petición de palabra? Sí, señor Poi. Entonces, si hay debate, tenemos que hacerlo por... Bueno, si usted pide la palabra, después... Bos días a todo o mundo. Quería simplemente agradecerlle, señor presidente, que traia hoxe aquí esta cousa a pleno. É a demostración de que a Diputación, con determinados concellos, si fai os deberes, porque a Diputación non se lle pode votar en cara neste tema que non fixera os seus deberes, non como noutras ocasións. Seguramente un home tan dilixente como vostede, ter todos estes cartos parados en poder adicalos a algunha outra cousa non lle resulta grato, en embargantes ten a diferencia de ampliar por 4 anos máis este convenio en favor dos veciños de Lugo. Agardamos que sexamos quen de poñer fin a esta longa noite de pedra que vimos sufrindo os lucenses desde o ano 1999 e ter un goberno que se preocupe polos veciños e aproveitar esta oportunidade que nos dá. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Poi. Don Efré, non sei se quere intervir. Moitas gracias. Doña Ana Velleira. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Como sempre, son ben acaídos os agradecementos porque a Diputación sempre traballa con vontade de seguir colaborando non solamente co Concello de Lugo, como mostra esta proposta, senón con todos os concellos tal e como se ven referindo e mostrando continuamente nos acordos, propostas, mocións e proposicións que temos na Deputación. Unha longa noite de pedra dende 1999, falaba vostede, señor Poi, pero teñolle que decir que a longa noite de pedra dos compromisos, estamos falando dunha adenda totalmente adherida á lei que non está en ningún período contrario á normativa vixente, que simplemente por cuestións técnicas e cuestións que impediron a resolución en tema de terreos, se pide este aplazamento para que se chegue a bon porto esa expansión dunha zona tan importante para a veciñanza de Lugo como vai ser o desdoblamento da Duquesa de Lugo. Polo tanto, son acaídas esas gracias, eses agradecementos, pero tamén nos gustaría que tanto a Xunta de Galicia, tanto que dice que gracias,
tanto que comenta que non se chegan a bon porto os proxectos, en Lugo ten moita débeda. E a Diputación está demostrando que cumple coas súas promesas, mentras a Deputación aínda estamos esperando polo Plan Paradai, polo Museo da Romanización, e moitos outros aspectos, pola residencia de maiores, polas actuacións que se iban facer na residencia. Polo tanto, eu creo que é intención da Diputación, así como do Concello de Lugo, levar a término estas actividades tan importantes. Moitas gracias, doña Ana. Non sei se o señor Poi quere intervir. Ben. Abrallante falar da Xunta no tema do desdoblamento de Duquesa de Lugo. A obra tiña que estar rematada mañá, 30 de setembro, e aínda non se puxeron nin os terreos a disposición da Diputación para que a Diputación poda facer a obra. Pero, bueno, como sempre, a culpa de todo é da Xunta, incluso cando a Xunta non pinta nada. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Doña Ana. Bueno, é un antoxo que a obra tiña que estar rematada, un antoxo seu, porque todos os convenios son ou teñen a posibilidade de ser ampliados cando, por motivos ademais alleos totalmente a calquera das administracións que firmaron este convenio, non se poden rematar. Hai un escrito do Concello de Lugo, da Alcaldía do Concello de Lugo, onde se estima que esos terreos, que é o único escollo que en este momento falta, pola situación que nos tocou vivir, legalmente deben ser apercibidos e deben ser notificados as súas propiedades. E aínda non foron todos os propietarios e as propietarias con este requerimento de notificación. Polo tanto, é cousa súa que tiña que estar rematado 30, pero os convenios están para ampliarse ou para conseguir o seu fin, que o único que pretende a Deputación de Lugo e o Concello de Lugo é cumplir esos obxectivos, garantizando unha calidade de vida tamén á cidadanía con un obxecto claro que é o firmado no convenio. Polo tanto, que a obra tiña que estar rematada, dice vostede, sempre hai escollos e vaise rematar no mínimo plazo posible. Que se amplíe estes 4 anos non significa que a obra vaya a tardar 4 anos en realizarse. Moitas gracias, doña Ana. Moi ben, pois rematado o debate, sometemos a votación este punto. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 4, que é proposta en relación coa ampliación de prazos de execución e xustificación de investimentos, incluído no Plan Único da Cooperación cos Concellos de 2019. En este punto, creo que xa teñen todos os grupos, hai unha emenda que, por un olvido no dictame, non se incluiu, pero que recolle tamén outros temas que ten aquí a señora secretaria relativos a personal tamén. O sea, non só é para obras, senón que tamén incluindo personal. Entón, en primeiro lugar, temos que votar a inclusión da emenda neste punto, e logo debatimos o punto xa completo. Así que, votos a favor da emenda, de incorporar a emenda. Unanimidade. Incluirse por unanimidade. E agora debatimos o punto. Hai unha petición de palabra? Sí, por señor Castiñeira. Gracias, presidente. Evidentemente, claro que entendemos e aprobamos votamos a favor da emenda porque ten moitísimo sentido. Entendemos, e además, a petición dos concellos que se amplíen os plazos de xustificación e de presentación dos investimentos e tamén que se faga, por iso se sumou a emenda, no fomento do emprego. É unha petición dos concellos, evidentemente, e así o fixemos constar tamén no ano 2020. Entendemos que os plazos son moi xustos,
os trouxemos no pleno para debatir as bases do Plan Único 2020. Trouxemos unha emenda precisamente para ampliar os plazos, posto que estamos nunha situación moito máis complexa aínda que o 2019, e esta ampliación do ano 2019 venos a dar a razón nese pleno do ano 2020, que, por certo, vostedes dixeron ou alegaron que eran suficientes e que había suficiente marxen. Vamos a darnos conta dentro de unhos meses que efectivamente vai haber que alongar tamén os do ano 2020, pero parece que todo o que trae o Partido Popular non se ten en conta. Tamén é ben certo que a xestión deste expediente veo á presa, e prova delo é esta emenda á súa propia proposta, emendanse así mesmos, aproban tamén ampliar os plazos o que é o fomento do emprego, que o cal celebramos, pero sí que é certo que hai improvisación e, sobre todo, hai pouca consideración cos servicios técnicos e tamén coa propia oposición, que, ao final, dun día para outro, tes que andar recibindo a documentación e, a verdade, é prácticamente imposible revisala. Neste caso, confiamos en que todo seña positivo, pero é certo que lle pedimos que se faga todo con algo máis de organización e non veña todo tanto á presa, porque despois hai que buscar e hai que traballar sobre estes asuntos, entendemos que non debería ser necesario. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, quere intervir? Sí, moi bo día a todas e todos. Nada, moi breve. Solo decir que aquí o Goberno da Diputación fai gala dunha flexibilidade e de entender a problemática dos concellos que outras administracións non fan, que teñen uns cadros de xustificación moi estritos e que se non os cumples, perdes o dereito a calquera axuda ou tal. Entón, non entendo moi ben a intervención do señor Castiñeira, porque aquí o que se trata é de normalizar os plazos e entender a situación actual do coronavirus e, ao mellor, outras administracións podían copiar o exemplo da sensibilidade que ten esta, pois que non o fan. Mismo nas axudas das incorporacións aos gandeiros hubo unha gran polémica nos últimos meses por non ter en conta a situación do coronavirus. Por lo tanto, nos estamos moi contentos de seguir comprendendo os concellos da provincia. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Socialista ten a palabra doña Pilar Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. O certo é que do que se trata é precisamente do que acabamos de escoitar e é de comprender as necesidades que plantexan os concellos e ter a capacidade e a vontade de flexibilizar eses plazos sin lastrar o orzamento desta Deputación do vindeiro ano. Ese é exactamente o mesmo criterio que mantiñamos cando falábamos do Plan Único do 2020. Os plazos teñen que ir para que as obras, as actuacións e o plan de emprego se desenvolva no ano seguinte, como máximo, porque se pasáramos un ano máis estaríamos lastrando o orzamento da Deputación tal e como xa explicamos naquel pleno. Eu creo que todos temos a capacidade suficiente para comprendelo, porque ou ben gobernan ou ben somos oposición nalgún concello. Por lo tanto, sabemos de que vai isto. E abondar un pouco na cuestión que acaba de dicir o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Comprensión e flexibilidade ante as necesidades, neste caso das administracións locais, dos concellos desta provincia, que demandaban esa ampliación de plazo, pero tamén aproveitar a ocasión para dicirlle a vostedes que o mesmo que se lle exixe a esta administración o trasladen aos seus colegas de partido que gobernan na Xunta de Galicia e que deberían de ter tamén a sensibilidade suficiente, porque o COVID estamos padecendo todos, non o padecen uns máis que a outros, isto nos afecta a todos de xeito transversal, e deberían de ter a flexibilidade suficiente, pero tamén a vontade de querer flexibilizar, e tanto para os particulares, como acaba de dicir o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, como no caso dos concellos que están vendo moi limitadas algunhas xustificacións, pois deberían de tomar exemplo, tal vez, do que se está facendo noutras administracións, como neste caso está acontecendo na Diputación de Lugo, e levalo tamén a súa xestión. E polo demais, nada máis que dicir, conta cos informes favorables, polo tanto, non hai ningún problema, e nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar.
señor Castiñeira, renuncia ao turno. Don Efrén, tamén renuncia ao turno. David Pilar, renuncia ao turno. Sometemos. Vale, sí, venga. Nada, moi brevemente. A vostede, señor Castro, redundo un pouco no que lle dixo o señor Poi anteriormente ao Partido Socialista. A vostede deronlle o disco a principios da legislatura de meter a Xunta en todos os asuntos aquí na Diputación e, bueno, pois aí estamos con esa dicotomía. O que teñen que facer vostedes ben o traballo, non enmendarse a si mesmos, traer ben a documentación presentada, que é o básico, que é o que lle piden os concellos e os veciños, e, por outro lado, atender ás veces ao que lle dice a oposición, que hai que alongar os plazos do plan único, como pedimos no ano 2020. Non, que son moi xustos. Bueno, xa vimos perfectamente, xa nos venen vostedes a dar ahora a razón co ano 2019, en que o ano 2020 vai a ser moito peor. Pero, como non se escoita o que dice este lado da bancada, que, por certo, gobernamos en máis de 30 concellos da provincia, e representamos o grupo mayoritario desta Cámara, nin neso nos escoitan. O sea que verémonos en sucesivos plenos aprobando tamén ampliar os plazos do Plan Único 2020, porque así será, porque aparte os concellos o van a necesitar. Nada máis. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias. Non sei se reconsidera a postura. Señor Fren, quere intervir? Renuncia. Doña Pilar? Tamén renuncia. Renuncia, por lo tanto, sometemos xa a votación este punto. Votamos, por lo tanto, a proposta de ampliación de plazos para investimentos e tamén para fomento do emprego. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é a proposta de Goberno para reclamar que a Xunta de Galicia asuma o custe das labores de desinfección derivadas da pandemia de COVID nos centros educativos. Esta iniciativa por parte do grupo propoñente, en este caso lle toca o grupo provincial socialista, ten a palabra don Xosé María Arias. Sí, bons días a todos. Bueno, aquí nesta proposta creo que se está demandando... Don José María, si pode usted acercar o micro, lle agradeceríamos. Gracias. Creo que nesta proposta que trae aquí o Goberno, pois creo que se está demandando algo xusto e equitativo para os concellos. Primeiro de nada, teño que resaltar que desde que as medidas COVID se están a facer, a única axuda que recibiron os concellos da provincia de Lugo foi a da Diputación de Lugo, que lles permitía que no plan único a cada concello pois pudera gastar en medidas COVID, ben fora para mascarillas ou para o que os concellos o quixeran, unhos optamos por unha cousa, outros por a outra, pois eso, incluso con mocións en algúns concellos onde gobernaban, onde non se goberna, preséntase dunha maneira ou preséntase doutra, pero o plan único permitía así aos concellos facelo. Isto que traemos aquí, traémolo porque, bueno, a falta de previsións das consellerías, tanto de Educación como Sanidade, pois moitas veces son tardías, contraditorias e inintelixibles, casi. Eu creo que as protestas de pais e de docentes de AMPAs, xugar cas medidas de seguridade, pouca sensación de tranquilidade que se lles dá aos pais e nenos cando se lles di que a distancia de seguridade é dun metro, logo dun metro e medio, logo de novo dun metro, logo con mampara, finalmente que cada centro faga o que estime máis con 20. E claro, no medio tamén nos pilla os concellos, porque despois desto, con eses 93 millóns de euros que recibe a Xunta de Galicia para medidas COVID, os concellos ni nos está chegando nada. Isto é o de sempre. Feijóo ide facendo e despois xa veremos. Isto é, sírvase canon dauga, a Xunta de Galicia, e despois os convenios van para onde van, e aquí os veciños pagámolos todos. Iso é o que sucede sempre co que pasa na Xunta de Galicia. Isto equivale moitas veces a que agora os concellos que teñen contratado a limpeza con empresas que me digan como se pode facer, porque isto é casi ilegal. Os concellos fan contratacións con reparos dos secretarios. Diñeiro da Xunta de Galicia non recibimos un duro. Non sei se son 93 millóns de euros para que son. Serán para facer algún tipo de obra ou será para aforrar cartos a ver se isto cola, e os concellos van pagando as medidas COVID. Publicidade é publicidade.
Repito, é un problema de estabilidade en moitos concellos, co conseguinte problemas de contratación cas empresas e co reparos de secretaría. Por iso que a única axuda que tivemos hasta agora foi a da Diputación Provincial. Hai que reconocelo que foi así. Co cual, bueno, isto ven a dar paso aos problemas que existen agora mesmo nos colexios e creo que estamos asumindo os concellos unha competencia que sí temos de limpeza, pero non de desinfección. Así o di a Constitución e creo que neste problema excepcional estas medidas de desinfección corresponden á Xunta de Galicia e non aos concellos. E cando menos tiñan que asumilas. Non só os custes, sino as labores de desinfección, porque isto é algo excepcional que non entra dentro da limpeza e da obligatoriedade que teñen os concellos cos centros educativos. Eso sin lugar a dúda. E incluso meténdonos nunha responsabilidade aos propios concellos e aos alcaldes, neste caso. De momento, nada máis. Moitas gracias, don José María. Por parte do Grupo Popular, ten a palabra don Agustín Bamonde. Ben, moitas gracias, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores deputados. Teño que reconocer, señor Arias, que lle vou contestar fundamentalmente en torno ao que podo ler na súa proposta, porque, polo uso da máscara, a verdade é que me resulta complicado escoitar debidamente o sentido completo da súa intervención como quixera. Ben, en realidade, o problema que vostedes traen hoxe a colación é unha reedición da cuestión da colisión de competencias entre distintas administracións que a loita contra o COVID exacerba moi especialmente. Certo que o fai a inglesa, como diría Paco Vázquez con ironía. Recordaba nunha ocasión o exalcalde da Coruña o recoñecemento que había que facer á contribución dos ingleses á modernización da cidade. Claro que esa contribución facíase a cañonazo limpio. Os ingleses bombardeaban a cidade, destruían edificios e construcións e obligaban a reconstruílos novos. Era unha forma peculiar de cooperación exactamente igual que ocorre neste caso donde as distintas administracións reivindican ou rexeitan administracións propias e impropias según lles pareza convinte. E iso ocorre coa moción que vostedes presentan, señor Arias, donde a Diputación tira por elevación hacia a Xunta de Galicia reclamándolle o exercicio de competencias e ao mesmo tempo facendo escaqueo e deixación lóxicamente, de funcións en relación coas competencias que tamén lle corresponderían en relación con esta materia. Nosotros concordamos coa necesidade de dotar os concellos de medios económicos para facer frente á loita contra a pandemia e moi especialmente nesta materia específica de desinfección dos centros educativos. Pero o que non estamos tan concordes é coa forma e a maneira que se fai a través da moción que vostedes presentan. Pareceume entenderlle, señor Arias, que decía vostede que a adopción desas medidas que lle corresponde á Xunta de Galicia. Mire, eu non teño esa percepción. E creo que a cuestión hai que abordala tendo en conta dous puntos de vista. En primeiro lugar, o da competencia funcional e, en segundo lugar, o da competencia material. En relación coa competencia funcional, e aínda recoñecendo que é tremendamente farragosa a legislación ao respecto, tanto a que invocan vostedes na súa moción, como tamén outra normativa aplicable, como a Lei de Racionalización ou Sustentabilidade da Administración Local, a Lei de Bases de Réximen Local, a Lei de Administración Local de Galicia e o mesmo pacto ou acordo coa FEGAN, hai que colexir, e creo que é o sentir mayoritario, que, por certo, se sigue tamén en outras diputacións de fora de Galicia, algunhas gobernadas tamén polo propio Partido Socialista, que parece evidente que a competencia sobre o mantemento e conservación dos centros educativos, singularmente de primaria e infantil, corresponde aos concellos e á Xunta os de secundaria e FP. Pero eu lle decía que había tamén que tomar en consideración o aspecto material da competencia, é dicir, cal é o ámbito dentro do que se exerce. En ese sentido, se plantexa polas administracións locais, por moitas delas, a circunstancia de que estes gastos de desinfección do COVID non deben de estar incluídos en esa competencia material que lles corresponde e da que antes falábamos. É verdade que hai expertos que sinalan
que a competencia que se exerce íntegramente, con independencia de que se trate de circunstancias ordinarias ou extraordinarias. Pero nosotros entendemos que efectivamente é razonable a posición de duda ao respecto. En primeiro lugar, porque se trata de un acontecemento extraordinario como é a pandemia, un acontecemento extraordinario imprevisible que obliga á adopción de medidas extraordinarias en outros moitos eidos económicos e sociais e que, polo tanto, debera de ter tamén un tratamento extraordinario en esta materia. En segundo lugar, porque tamén é verdade que esa competencia nin siquiera nas normas reguladoras do estado de alarma está atribuído expresamente a ningunha administración e, polo tanto, tampouco hai que considerar que, por extensión, sexa exclusiva da administración local. E tamén é verdade, nesto sí coincidimos co que se dice na moción, que casa moi mal co modus operandi da prestación do servicio por parte dos concellos en relación co exercicio da competencia. Por esa razón, nosotros entendemos, señor Arias, que é moi difícil pedir que se preste directamente pola Xunta de Galicia e atribuirlle esta cuestión de competencia directamente á Xunta de Galicia, porque íbamos a ter unha discusión difícil de resolver e iba a plantexar pois esos problemas competenciales importantes. Pero sí, creemos tamén que como non é unha competencia en sentido estricto propia dos concellos, que neste caso sí que se debe de acudir á colaboración institucional, á colaboración leal entre as administracións e solicitar a participación obrigatoria de todos na resolución de problemas. No Estado, a través da asignación desos fondos COVID, da Xunta de Galicia, a través da participación nesos fondos ou da maneira que se estime oportuna, pero tamén das diputacións provinciales que neste caso teñen unha oportunidade excelente para facer exercicio dese deber de cooperación que lle corresponde en relación cos concellos. É certo que vostedes, atribuindo á Xunta a competencia, tratan de excluir a súa responsabilidade, pero eu creo que aquí sí que temos que dar un exemplo de lealdade e un exemplo de cooperación coas administracións locais en función de como vostede me oriente, pois, lóxicamente, o sentido da súa actuación, pois, nosotros expresaremos a nosa intención de voto. Gracias, señor Bamonde. Moitas gracias. Para o Grupo de BNG ten a palabra don Efrén. Grazas. Ben, señor Bamonde, eu agradezolle o comenzo desa introducción histórica e a súa disertación técnico-xurídica, e detrás deso o único que tratan é de esconder a improvisación. Falaban antes de improvisación por corrixir un erro antes dun pleno. Vostedes tiveron máis de 6 meses para preparar o inicio do seguinte curso sabendo que iba a estar afectado por o COVID-19. E non fixeron nada. Centráronse, quizás, nas campañas electorais. É verdad que xa antes das eleccións deron mostra de cales eran os seus intereses no que tiña que ver con a educación pública, cando o presidente pediu públicamente, sin ruborizarse, que se poderan destinar os fondos que iban para a educación en outras cousas. Claro, con ese planteamento inicial daqueles polvos estes lodos. Improvisación e cero responsabilidade. Vostedes descargan contra os concellos e contra as familias. Porque falamos do tema da desinfección, vostede aquí falou que é moi difícil discutir de quen é, de quen non é. Bueno, a competencia de educación é da Xunta de Galiza. Por lo tanto, vostedes son os primeiros que tiñan que a competencia de educación e de sanidade pública. E estamos falando dun tema que afecta gravemente as dúas cousas. Por lo tanto, vostedes deberían ser os que solucionaran o problema. Pero, como sempre, disparan cara abaixo. Porque a Xunta de Galiza vai resultar que só está para ter un telepresidente. Porque, según vostedes, non hai ninguna solución. A desinfección dos centros teñen que pagar os concellos e por asimilación a Diputación. As máscaras teñen que pagar as familias. 2 máscaras por día mínimo, tendo en conta que os nenos poden, e ao mellor a nós podenos parecer un gasto supérfluo, pero afecta moitas familias. E vostedes non aceptan nada. Ni siquiera cumplen as recomendacións da OMS con as distancias dos nenos.
que xa sabían que era un metro e medio mínimo e agora, como non tiñan sitio, como non invertiron, como non se preocuparon de solucionar o problema, nin invertiron en profesores, pois chega o problema e tuveron que metelos por debaixo dos estándares que di as autoridades internacionales en saúde pública. E é o que temos, é unha deixadez completamente, vostedes dalles igual a educación pública e dalles igual o que pase con a pandemia nos colexios. Xa sin entrar o que fan en colexios con outras especificidades e outros problemas como pode ser o desarrollo. Vostedes, sensibilidade cero con as familias e con as nenas e nenos, cero. E veñen aquí escondéndose detrás de que é moi difícil saber de quen é a competencia. Pois dígollelo eu, é súa. A de Sanidade Pública e a de Educación é da Xunta de Galiza. Polo tanto, destinen o diñeiro que van recibir dos fondos europeos a educación, non fagan o que xa dixeron públicamente que van facer, que é non destinalo a educación porque lles dá igual, e solucionen os problemas e deixen de mirar cada vez que hai un problema cara a outro lado, porque miran sempre cara abaixo, é increíble. A administración que debería gobernar os galegos e as galegas nunca ten nin responsabilidade nin diñeiro para nada, sempre mira cara abaixo. Home, eu creo que neste tema deberían tomarse en serio e non o están facendo. Están metendo por debaixo de calquer estándar a todas o ensino público. E hai moitas comunidades que o están facendo moito mellor que vostedes e miren para elas. Pero aquí non, aquí ahora vai ser culpa, a falta de planificación vai ser culpa dos concellos. Se é o que lles faltaba aos concellos, infrafinanciados, ter que solucionarlle todos os problemas a Xunta, incluídos os de sanidade pública. Eu creo que deben deixar esa retórica de aquí viña vostede, señor Agustín, con un buenismo de vamos a axudarnos todos. Home, eso podía aceptar si quen ten as responsabilidades fixera algo. Pero como non fan nada, onde vamos todos? Sempre falta unha parte que é a máis importante que é a Xunta de Galiza. Polo tanto, eu creo que é unha reivindicación clara, incluso máis alá das competencias, que para min están máis que claras. A Xunta de Galiza debería ter máis que sensibilidade neste tema e non o ten. Polo tanto, deixen de mirar cara aos concellos, cara ás familias e asuman algún custe, porque vostedes queren salir da crise do coronavirus a coste cero e iso non pode ser, porque hai que invertir e vostedes non invirten máis que en publicidade. Polo tanto, eu creo que deberían votar a favor desta moción, que é unha reivindicación de todos os concellos e de todas as familias e facer eso que decía vostede, señor Agustín, de ir da man e ter un pouco de... Para eso hai que poñer algo. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Señor Arias, segundo turno. Señor Agustín, eu creo que vostede, que tamén foi alcalde, eu creo que debería de facer a convencer o seu grupo para apoiar esta proposta, que non estamos aquí reivindicando nada, estamos reivindicando unha axuda ben directa ou indirecta. Tampouco se está pedindo nin exixindo ninguna cousa do outro mundo. Os concellos están agobiados, asfixiados, moitos deles, por un problema de estabilidade, incluso con estes gastos. O único que recibiron os concellos foi a axuda do plan único, aquel que o quixo facer, outro gastou en obras, pero aquel que o quixo facer foi claramente a Diputación Provincial de Lugo. Eu quixera saber, con eses 93 millóns de euros, a que se dedican, porque cada vez a Xunta de Galicia non asuma as súas competencias, tanto en sanidade como en educación. A nosa provincia, incluso tan rural, está sufrindo falta de medios, de profesorado, de persoal sanitario. A falta de previsión, como case sempre, isto é imprevisible. 6 meses para facer un protocolo que non dá chegado claramente aos concellos. Non temos nin información siquiera dos nenos afectados. Errores dos nenos, dos veciños, incluso. Pero o máis importante foi a campaña electoral en Galicia. Eso sí, eso non pasa nada. Temos menos incidencia COVID que en Madrid. Sí, esta é a resposta dun presidente Feijóo a través dos medios, sobre todo na TPG. Hoxe víamos como no Progreso incluso queren solucionar o problema da intermodal de Lugo cos fondos de reconstrucción. É que non hai que se entere aquí na Xunta os fondos de reconstrucción. Preocúpense vostedes de fazer un plan de digitalización no rural, pois problemas que poden ter os nenos se teñen que volver á casa,
para todo isto, un plan serio en Galicia e non agora dicir que o Partido Popular propón os fondos de reconstrucción europeos para a intermodal de Lugo. Pero onde se viu isto? Esta é a falta de previsión. Así funciona tanto o protocolo de educación enviado aos concellos como funciona a Xunta de Galicia. O que sí, xapó, con 42 ustedes fan o que queren. Parece moi ben. O pobo xa votou, xa decidiu, e o pobo, como sempre, pois ten o que elixiu. Eu respeto sempre iso. Pero eu estou pedindo unha axuda para os nenos, para a xente e para os concellos, que son as administracións máis cercanas, e que estamos asumindo competencias impropias, que estamos pedindo que nos axuden, ben económicamente ou ben que asuman a desinfección, porque é un traballo extraordinario das competencias que teñen os concellos. Non estamos dicindo máis nada. E leo textualmente os últimos 2 puntos, porque para que esta Xunta de Galicia a presentar un plan estratégico acerca de como vai empregar os 92 millóns de euros que lle corresponden ao reparto dos fondos COVID de Madrid. Se non tenemos que preguntar a Madrid como se gasta este diñeiro, para que son esas axudas. É que se empraza a Xunta de Galicia a abrir un proceso de diálogo urxente ca comunidade educativa e ca FEGAN, non cos alcaldes, para iso temos a FEGAN, co obxectivo de resolver os problemas derivados do protocolo elaborado de forma unilateral pola Xunta de Galicia para garantir o correcto inicio e funcionamento do curso escolar 2020-2021. Eu non creo que non estamos aquí exixindo unhas cousas que non se poden cumprir. Dice colaboración, pois é o que estamos pedindo. Colaboración e comunicación coas administracións. Ten que rematar. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Bamonde. Moitas gracias, señor presidente. Vaya por diante unha aclaración expresa. Cando falamos de competencias, aquí non se trata de opinións persoais de ninguna dos diputados ni ninguna das persoas que estamos aquí. As competencias dependen de normas que as regulan e a interpretación desas normas dan o resultado que dan. Non estamos falando de competencias propiamente educativas, senón de competencias relacionadas coa educación, que é o mantemento e conservación dos centros e que se está exercitando da maneira que se exercita. Señor Castro, eu escoito a súa perorata, que está ben na línea que antes lle apuntaba aquí o meu compañeiro señor Poi, de estrambote que asume vostede o seu papel dentro do goberno provincial. Pero sabe o que me recorda a min? A aqueles curas que reflectía o arcipreste de Ita, que se subían ao púlpito, decían unha cousa e despois facían o contrario. Exactamente o que están facendo vostedes, que lle están reclamando á Xunta que exerza unha competencia que é de dudosa competencia, que é de dudosa realidade, pero que nosotros, señor Castro, non negamos que a Xunta ten polo menos a obriga de cooperar cos concellos na realización da axuda para estes niveis competenciales. Nosotros non o negamos. O que sí reivindicamos é o papel de omisión que está mantendo a Diputación. Que fixeron vostedes na axuda do COVID en relación aos concellos, señor Castro, señor Arias? Nada. Están facendo únicamente permitirlle que recursos do plan único podan ser asignados a esa circunstancia. Pero, claro, están facendo que os concellos adiquen esos recursos a conta de non adicalos a outra función que realmente lles correspondía. Fan como aquel que lles dicen doulle o doble, pero despois resto a mitade e deixan os concellos exactamente igual que estaban. E mire unha cousa, está ben que dean vostedes leccións de cooperación que reclamen vostedes a Xunta de Galicia axuda para os concellos, moi especialmente, señor Arias, vostede que representa o Grupo Socialista, cando fai poucos días estábamos vendo como o propio Partido Socialista Español estaba asisando fondos aos concellos a través da incorporación de remanentes que agora mesmo parece vostede que quere utilizar en dirección contraria. Mire, non é un criterio que lle diga eu ou que manteña este grupo exclusivamente. En outras deputacións de outros lugares de España, deputacións, por exemplo, que goberna o Partido Socialista, como a de Cuenca, Toledo ou Albacete, outras tamén como a de Palencia, as diputacións respectivas siguen un criterio diferente ao de vostede. Asumen que esa prestación debe de ser realizada polos concellos e o que fan é aprobar líneas de crédito, líneas de axuda, líneas de actuación para axudarlles a facer fronte a esa obriga. Aquí, para vostedes, é moito máis cómodo que vayan facendo os máis, mentras nosotros non facemos absolutamente nada. No mesmo sentido de aquel vello cacique que cando lle dicían que os contrarios compraban os votos a 3 pesetas e que el non tiña cartos
cartos para ofrecer máis, decía aos seus correligionarios, pois é moi fácil de resolver o problema. Pagadeos a 5 e reclamadelles os 3 que lles dá outra parte. Os outros queren que os demais asuman as competencias que vostedes non queren exercer. Gracias. Deixo a seguinte cita para outra vez. Gracias. Don Efrén. Ben, señor Agustín, teñolle que decir que sempre coincidiu moito máis o discurso do seu grupo con o da Igrexa e os curas que o do grupo que represento eu. Por lo tanto, as comparacións a veces, sí, creo que nos sentimos a gusto nesa descripción, vos sabe que é certo, ademais. Pero, bueno, volve detrás desa retórica e estos que é certo que nos ameniza o pleno, pero a esconder as carencias da Xunta. A Xunta de Galicia tuvo tan pouca sensibilidade con os concellos e con as familias que incluso o 22 de setembro no Parlamento de Galicia unha proposta levada por o BNG de axudar, cando menos, e non pagar o custe total das máscaras ás familias dos nenos e nenas, a Xunta votou en contra. E vai na mesma liña do que quere facer aquí, porque vostedes non queren invertir un duro en ensino público e queren botar a responsabilidade para calquera que pase por ali. Ben sean os concellos ou ben sexan as familias. E detrás de toda esa retórica o que hai é que non queren invertir en ensino e non queren enseñar os concellos. E, por certo, as comparacións, esta Diputación destina moito máis parte do porcentaxe do seu orzamento a axudas directas aos concellos para todos os ámbitos que casi calquera do Estado español. Polo tanto, as comparacións, claro, se non axudan noutras cousas, se fan fondos COVID, bueno, pero aquí podemos estar orgullosos do que fai esta Diputación no que ten que ver de axudas directas aos concellos. Polo tanto, esas comparacións a mí non me supoñen ningunha incomodidade porque o que deberían é copiarnas que, por exemplo, gobernan vostedes que non destinan diñeiro aos concellos. Por lo tanto, repítolle, detrás de toda esa retórica de curas e non sei que, o que hai é esconder as vergoñas da Xunta de Galiza, que non quere invertir no ensino público e non quere axudar a solucionar os problemas, nin os concellos, nin as familias dos alumnos e alumnas do ensino público. E o que hai, nada máis que decir. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, para pechar o debate deste punto, ten a palabra o señor Arias por un tempo de 1 minuto. A verdade é que a filosofía nunca foi o meu. Eu sei un pouquiño de leyes, voume defendendo, e a verdade, filosófico non son moito, pero de verdade, o Estatuto de Galicia dice claramente, se non leo, de quen son as competencias. É un primeiro lugar. E é o que ten que ler, señor Agustín. Lea o Estatuto de Galicia e mira as competencias. Pero a competencia de desinfección derivada do COVID non é unha competencia propia dos concellos. E a de desinfección derivada dunha emerxencia sanitaria excede dos traballos de limpeza, por moito que a Xunta e vostede tente confundir as xente. A Xunta xoga a camuflar as necesidades especiais de desinfección dentro das tarefas xerais ou normais de mantemento do servicio. Así que, primeiro, ler o Estatuto e ver quen ten as competencias. O que pasa é que, como sempre, as competencias son dos demais. Os problemas son dos demais. Cando non son dos de Madrid, son dos concellos. A Xunta, seguido, e eu, a verdade, caso me de aburrir, non ten competencias en nada. E eu, a verdade, cando as persoas non teñen competencias nunha cousa e noutra, non sei como chamarles. Moitas gracias, señor Arias. Bueno, pois sometemos a votación este punto número 5 para reclamar a Xunta de Galicia que desinfecte os centros educativos. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra. Non hai abstencións. 12 abstencións, queda, por lo tanto, aprobado esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta que recoñeza o carácter oficial da Ruta Xacobea, coñecida como Camiño do Mar. Para expoñer a iniciativa ten a palabra doña María Loureiro. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas, deputados e diputadas. Primeiramente, se me disculpades, aclarar unha pequena errata que hai na moción, na exposición de motivos. Mario Outeiro era deputado do BNG, do Partido Socialista, como pon na moción. Unha pequena errata.
Nada, pois comentar que estamos novamente nunha mostra de desidia e abandono da Xunta de Galicia coa comarca da Mariña. O 26 de xullo de 2011 aprobouse na Deputación por unanimidade solicitar á Xunta que recoñecese como rutas xacobeo e oficiais a do Camiño do Mar na Mariña Lucense e a do Camiño de Inverno na Ribeira Sacra. Daquela facía un ano que se aprobara no Parlamento, no 2010, no Parlamento de Galicia, unha proposición non de lei na que se solicitaba o trazado e o recoñecemento legal das rutas do mar na Mariña Lucense e do Camiño de Inverno na Ribeira Sacra. O Camiño de Inverno foi reconocido no 2016. Pero do Camiño Norte nada se sabe desde aquela. Algúns concellos, alcaldes e alcaldesas interesáronse nestes anos como iba a tramitación, incluso algúns concellos, como o Concello de Viveiro, se pideu algunha cita para falar, para transmitir a importancia da oficialidade deste camiño, e tampouco tivemos noticia. Polo tanto, o motivo de levar esta moción novamente a esta institución, porque máis que nunca necesitamos que a Xunta de Galicia se poña as pilas. Coa situación do COVID que estamos vivindo, máis o rebrote de xullo que tivemos na Mariña, a situación da Alcoa, a carencia dun plan industrial, creemos que é o momento de levar a cabo esta implicación e de que se oficialice o Camiño do Mar. Será necesario para apoiar o turismo, a cultura e, sobre todo, a economía da comarca da Mariña. Por mor do COVID, na campaña de 2020, algúns establecementos e zonas da Mariña viron reducidas a súa actividade un 75% con respecto a unha tempada normal. Poder participar no fluxo da actividade do Xacobeo 2021 sería un bo xeito de axuda a recuperar o sector, tendo en conta, ademais, a intención da Xunta de conseguir prolongar o carácter de ano santo no ano 2022. Por iso creemos que é urxente oficializar esta ruta xacobea, Camiño do Mar. Durante estes anos se oficializaron outras rutas. Por que non ao Camiño do Mar? Que somos os veciños da Mariña? Veciños de segunda. Nada máis, señor presidente. Moitas gracias, señor Loureiro. Polo Grupo Popular ten a palabra don Jesús Novo. Buenos días. Bueno, para empezar, presidente, teño que traer o meu propio cronómetro porque é que xa lle dixendo outra vez que non son capaz de verlo desde aquí. Teño o meu, entonces, se é posible, agradecería se se pode subir un pouco, non? Bueno, bons días a todas e a todos. Efectivamente, bueno, non vai ser o grupo este nin este alcalde o que non reclame, igual que reclamamos todos, o Camiño do Mar. O Camiño do Mar, certo, xa non estamos falando solamente do pleno do ano 2011, senón que o 9, o sea, xa no ano 2010, no mes 4, xa se levou por parte de dous parlamentarios da Mariña que tiñamos naquel momento na Xunta, Balseiro e Ema, xa se levou e xa se reconoceu por parte da Xunta, digamos, o inicio do traballo para poder formalizar este camiño, non? É certo que estamos no ano 2020, pasaron 10 anos, é certo. É certo que vai moi lento, tamén é certo. E tamén é certo que nós vamos a votar a favor da proposta porque creémola moi interesante. Pero non temos que deixar de darnos conta que é un traballo arduo e estudioso. Date de conta, María, perdona que te tutee, cando na páxina web oficial do teu concello non fala de concellos que pasa o Camiño do Mar, pois imagínate como faderán os estudios. Na página que tes de turismo oficial non menciona como mínimo 2 concellos polos cales pasa o camiño. Has de dar un repasiño e verás como non me equivoco. Eso por un lado. Por outro lado, se vamos a distintos, que está de moda moito, xa hai tempo Google, vamos a distintos sitios, hai varios trazados do mencionado camiño. Quero decir que neste momento todavía non está nin exactamente definido
nin exactamente decidido o camiño, non? Sabes que hai un camiño que chega a Sacido e sube para Río Barba no concello do Vicedo e vai polo interior e non volve a salir ao pé do mar hasta o concello de Ortigueira. E hai outro trazado, teño seu aquí os dous ademais, que chega incluso hasta a Estaca de Bares. Outro percorrido. Entonces, certo que temos que sacalo para diante, pero tamén é certo que temos que estudialo ben e saber exactamente por onde vai. Supoño que coñeces perfectamente a Manuel Vicente, o presidente da asociación, estuve en contacto con él falando do camiño. Esa asociación en concreto é unha das que dice que o camiño vai por Sacido e sube a Río Barba, pero tamén é certo que estuve falando con outra xente que opina que o camiño, como ben o dice a palabra Camiño do Mar, percorre desde Ribadeo, en Ribadeo divídese en dous, un vai para hacia Lorenzana e Mondoñedo, que é o Camiño Norte, e isto sería, o Camiño do Mar sería unha segunda fase ou segundo itinerario do Camiño Norte, non? Entonces, lóxicamente, con isto non intento disculpar de ninguna maneira o atraso que levamos. Efectivamente, eu creo que tanto o teu concello como o meu, como de Ribadeo, xa ten o Camiño Norte, pero, digamos, desde Foz, falando da provincia de Lugo hasta Vicedo, pois ese camiño, sobre todo no inverno que temos, como ben sabemos, temos moita fame de turismo, moita fame de xente, porque estamos moi mal en inverno. O noso turismo é estacional e non hai moito máis turismo. Estamos totalmente de acordo neso. Estamos de acordo. Espero que desta moción que saia algún fruto, por lo menos eu personalmente e o grupo que represento, estamos dispostos tamén a botar unha mau co tema. Pero, insisto, non é fácil. O día de hoxe non teñen o itinerario totalmente claro. Eu estuve con xente que dice dun itinerario con xente que dice doutro. De feito, o que che digo, non só na página web oficial do voso concello, sino tamén en algún artículo de algún diario, tamén obvian algúns concellos, neste caso, como é o de Mañón, na provincia da Coruña, ou como é o propio concello que represento, o concello do Vicedo. Entón, cando pasa iso, quere dicir que o tema tampouco está tan claro, co cual eu creo que primeiro hai que estudiarlo profundamente por onde discurre e despois leválo a cabo. Gracias por esta primeira intervención. Moitas gracias, don Jesús. Pode vostede traer os cronómetros que queira, don Jesús, non se preocupe usted, pero que vale este. Usted traiga os que queira. É broma, é broma. É que o señor Castiñeira tapo, entonces non... É a cousa do señor Castiñeira. Vale, pero coincidiu máis ou menos ou non coincidiu? Se coincidiu máis ou menos ou non coincidiu? Sí, bueno, vale. Vale, é broma, é broma. Bueno, pois vamos ahora a darlle palabra a voceira do Grupo do BNG, a doña Mónica. Moitas grazas, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos. Comezar agradecendo as palabras do señor Novo, as palabras de outono, de colaboración, porque non sempre é así, e cando se dá, pois é gustoso escoitar ese tipo de aportacións. Desde o noso grupo, facemos tamén nosa a demanda que presenta hoxe aquí o Partido Socialista a través desta moción. Entendemos que a declaración do Camiño do Mar de xeito oficial pode ser unha ferramenta moi útil e moi positiva de apoio ao sector turístico da comarca da Mariña, aínda máis ás portas dun ano santo como vai ser o do vindeiro ano 2021. Ademais, como é sabido, as circunstancias que o sector turístico está a vivir na actualidade,
provocado pois, pola situación do COVID-19, na que na Mariña pois, tiveron un dobre impacto negativamente debido a ese segundo confinamento do mes de xullo, fan aínda máis urxente pois, a toma de decisións no que a medidas de apoio se refire a este sector estratégico nesta parte do país. De xeito que todas as vías que poidamos implementar desde as administracións, evidentemente, cada unha desde o seu marco competencial e desde a súa capacidade, pois en apoio a este sector turístico, pois benvidas serán. Nos, evidentemente, imos a votar a favor desta moción, como non pode ser de outra maneira, e esperamos tamén que o acordo sexa unánime por parte de todos os grupos políticos hoxe aquí representados. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Mónica. Doña María Loureiro, ten o segundo turno. Gracias, presidente. Evidentemente que non é fácil, Suso, trazar este camiño, porque sí que é complexo, pero é que levamos 10 anos. E, ademais, tú sabes, igual que a min, que está todo documentado na Xunta, é dicir, teñen toda a documentación. E, ademais, tú mesmo mencionaches a Luis Vicente, que é o da Asociación Amigos do Mar, que creo que é dos que máis sabe acerca do camiño, que en varias ocasións pois eu falei con el, un día 13 imos a Dirección Xeral de Patrimonio precisamente a falar e a reivindicar este camiño a Xunta de Galicia, e tampouco a ele o chamaron dentro da Xunta de Galicia. El ten moita documentación, ten moita información, ten moitos estudios, e non o chamaron. Eu creo que sí, que pode ser complicado, pero que tampouco nestes 10 anos veuse ninguna mostra de intención, non? De leválo adiante. Cada concello pois fai o que pode, o Concello de Beiro promociona ese camiño, evidentemente pois ao non estar oficializado pois temos limitacións. E creo que nestes 10 anos que tamén pois, se oficializaron outros camiños, como o camiño francés de Fisterra, o Muxía, inglés primitivo do norte, o de inverno, o portugués da costa, etc. É dicir, que sí, que a complexidade está claro que hai, pero en 10 anos eu creo que se podía sacar adiante. Agradecer tamén esa disponibilidade, esa colaboración, e creo que, bueno, pois a ver se o conseguimos para o ano 2021, para poder pois tamén dar ese impulso económico á comarca da Mariña que tan resentida quedou acerca pois do COVID e de todo o que estamos vivindo pois ahora mismo co tema de Alcoa San Cibrao. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, doña María. Pois, Novo, segundo turno. Moi ben. Bueno, efectivamente, bueno, e máis no pleno no que facede referencia na vosa moción estaba eu e votouse a favor tamén nese pleno, estaba eu. Xa me aclarastedes o de Mario, porque o home creo que debía estar cabreado, cambiastedes de grupo, pero xa que o aclarastedes, pois xa queda claro. Bueno, as noticias que teño, pois é que en este momento a Xunta, máis alá de haber encargado o estudio, o que está facendo é, porque cabe a posibilidade pola tipoloxía cultural, cabe a posibilidade de reconocelo, ademais, como camiño cultural, que ven tipificado na Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia. Eso xa sería un ir un pouco máis alá, posto que non é solamente o camiño en sí, senón aumentado co que é camiño cultural. E, desde logo, que non quepa dúda que todo o que sexa por tirar polo turismo da Mariña e da provincia de Lugo, como dixen ao principio, impedimentos cero, ao contrario. Nós non vamos nunca estar en contra deso. Podemos argumentar de unha maneira ou doutra, podemos defender a nosa administración, que, por certo, tuveste de suerte, perdona que o diga así, a non ganar a Xunta, porque non sei que mocións iban ter aquí. É verdad que iba a ser dificilísimo, íbamos terminar os plenos en 10 minutos. Pero, bueno,
independientemente desto, seguimos apoiando e apoiaremos o tema. Rematou, don Jesús. Bueno, pues moitas gracias. Rematou, non? No, xa está. Moi ben, moitas gracias. Doña Mónica, segundo turno. Renuncio ao turno. Ten un turno de peche de Doña María dun minuto. Nada, presidente, non se trata xa de argumentar, os argumentos levan xa en riba da mesa 10 anos, precisamente hoxe, aínda máis que hai 10 anos, debemos de contar con ferramentas disponibles para reactivar o turismo lucense, primeiro porque é un dos sectores máis afectados polo impacto do COVID, que levou a paralizar case que totalmente as actividades dos sectores. Por tanto, agradecer novamente a unanimidade nesta moción e a ver se conseguimos unha vez por todas que o oficialicen. Moitas gracias. Moitas gracias, doña María. Ben rematado o debate deste punto, sometemos a votación para reclamar a Xunta de Galicia que recoñeza o carácter oficial de ruta xacobea, coñecida como Camiño do Mar. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para exixir á Xunta a reactivación da atención primaria nos centros de saúde. Para expoñernos esta iniciativa, ten a palabra a vicepresidenta, doña Maite. Grazas, presidente. Bo día. A pandemia do COVID-19 puxo en evidencia a necesidade dunha sanidade pública gratuita e de calidade. Tamén puxo en evidencia a liña política do Goberno do Partido Popular e do señor Feixóo de recortes encamiñados ao desmantelamento dun servizo público tan importante como é a asistencia sanitaria. Levamos 11 anos escoitando as denuncias dos profesionais da sanidade e foron moitas as mobilizacións tanto do personal sanitario como tamén das persoas doentes. E lembremos a última, celebrada en Compostela non hai moitos meses con unha participación masiva. Listas de espera camufladas, peche de planta e de camas. Son moitas as persoas que, mentras isto estaba acontecendo, permanecían amoreadas nos pasillos das urxencias dos hospitais. Recortes que afectan tamén as condicións de traballo das sanitarias, que aínda así fixeron e fan un labor importantísimo suplindo a falta de recursos económicos, técnicos e humanos, con moita vontade e esforzo. Isto ocurría xa antes da chegada do COVID. A Xunta do señor Feixóo está aproveitando unha situación de auténtica crise sanitaria para dar un paso máis no desmantelamento da sanidade pública, encamiñando ou forzando as persoas doentes hacia unha sanidade privada, dada a falta de resposta na sanidade pública. Peche de centros de saúde e aumento nas restriccións de acceso á asistencia ao sistema público é a resposta do Partido Popular ante un momento de claro risco para a saúde da poboación, provocando con estas medidas a cronificación de patoloxías e de atención aínda máis tardía. O señor Feixóo véndenos como unha mellora a eliminación da atención sanitaria non presencial, senón a través da consulta sanitaria. Dende o Grupo Provincial do BNG sempre creemos que a atención primaria é máis importante e nestes momentos máis aínda. Nunha situación de distanciamento social, cunha poboación envellecida, moitas desas persoas viven en vivendas ailladas e soas que non teñen a seguridade da atención directa e presencial do persoal sanitario. Moitas desas persoas non teñen acceso a internet e incluso dificultades para acceder a través do teléfono no momento de demandar unha asistencia médica. Iso xenera ansiedade e unha preocupación a maiores que acaba afectando a saúde de moitas desas persoas. A atención primaria nos centros de saúde é primordial para axudar a que a calidade das vidas das persoas que viven nos concellos do rural, dada a dispersión xeográfica, e persoas que teñen dereito a unha asistencia sanitaria pública e de calidade independentemente do nivel de renta e do lugar onde viva. E o Goberno ten a obriga de prestar ese servicio. Por iso, o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego pedimos ao Partido Popular
que cumpra as súas promesas e atenda as demandas tanto de doentes como de personal sanitario e poña os medios económicos, técnicos e humanos necesarios para que, dentro dos centros de atención primaria, teñan unha atención médica axeitada e que nestes intres estásenos negando a todas as galegas e os galegos. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Maite. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Balado. Bos días a todos e todas, señor presidente, deputados e deputadas. Ben, pois esta é unha moción moi semellante á que nos trouxeron ao pleno do pasado mes de xullo, na que demandaban que se retomasen os servizos médicos en 2 centros de saúde da nosa provincia, concretamente Parga e Castro de Rei. E, lóxicamente, pois a nosa postura vai ser moi semellante ou case coincidente, porque estamos de acordo con vostedes en que a atención primaria é moi importante, probablemente o eixo fundamental da atención sanitaria, do sistema sanitario, pola proximidade que ten os veciños e veciñas, os pacientes en xeral, pero non podemos compartir con vostedes que a atención presencial se teña que manter nos centros de saúde como antes da pandemia, como se aquí nada pasase, como pretenden vostedes, porque, como xa lles manifestamos no pleno do mes de xullo, é de todos coñecido que, dende que se decretou o estado de alarma, en todas as comunidades autónomas, con independencia da cor política que as goberne, se adoptaron medidas tendentes a reducir a atención presencial nos centros de saúde, primouse a atención telefónica, tratouse de evitar o contacto directo entre os doentes entre sí nos centros de saúde e entre doentes e facultativos, e, evidentemente, pois, podemos falar de que se viu resentida a atención primaria, eso está claro, en todas as comunidades autónomas do noso país, digo, pero todo elo por razóns de seguridade, como xa dixen, para evitar ese contacto físico. E temos numerosos exemplos de comunidades autónomas gobernadas por todos vostedes, por nacionalistas e socialistas, nas que isto sucede. E vou poñer exemplos, porque eu creo que a proba documental é o mellor exemplo que pode haber. Aquí os políticos podemos afirmar o que queiramos, pero habendo probas e exemplos claros, pois, efectivamente, podemos facer entender o erro que vostedes están a cometer. Miren, tirando da hemeroteca, relativo ao Principado de Asturias, gobernado por o Partido Socialista. Asturias cierra más de 50 centros de salud por el coronavirus y reagrupa toda la atención primaria. Outra nota de prensa relativa ao Principado de Asturias. El consejero de Salud asturiano ha justificado la decisión de mantener cerrados algunos consultorios de salud periféricos asturianos. Motivos de seguridad y un posible repunte de casos son las principales razones para que los centros sigan sin abrir sus puertas. No podemos bajar la guardia, dice os socialistas asturianos. Póñolle como exemplo porque é unha comunidade pegada a nosa. Dice o coordinador de saúde asturiano, dice: se trata de evitar el paso masivo a los centros de salud de personas y garantizar la seguridad. Según ha manifestado, el reto en estos momentos es fijar una estrategia basada en la seguridad y la flexibilidad, en la que no se puede volver a la situación anterior de masificación de los centros. Quédome con esta última frase. Dice o coordinador de saúde da comunidade veciña do Principado de Asturias: no se puede volver a la situación anterior de masificación de los centros. E ustedes veñen aquí a pedir que efectivamente se retome, además de xeito inmediato, a atención presencial nos centros de saúde. Pero mire, Xornal Médico, redacción médica. En España han cerrado sus puertas 484 consultorios, según ha podido contabilizar redacción médica. Además dos centros de saúde que mencionei, no Principado de Asturias, 74 han cerrado sus puertas en Cantabria. No País Vasco, gobernado polo Partido Nacionalista Vasco, que son os seus compañeiros no País Vasco, se han cerrado consultorios periféricos, pero si bien desde la Consejería no se ha facilitado el dato de centros cerrados. Na Comunidade Valenciana, gobernada por o Partido Socialista, se han cerrado 191 consultorios auxiliares. A Comunidade Balear, gobernada por o Partido Socialista, se han cerrado aproximadamente 50 consultorios locales. En Castela-A Mancha, apuntan fuentes oficiales, se han cerrado consultorios locales total o parcialmente, pero tampouco os socialistas de Castela-A Mancha non facilitan exactamente os datos dos consultorios pechados. Quero dicir con isto, ustedes non poden vir aquí ao pleno da Deputación
a pedirnos que apoiemos medidas para que a Xunta de Galicia adote unha serie de medidas que son as contrarias das que adotan vostedes onde gobernan. O que poden pedir vostedes é que a atención presencial se vaya retomando pouco a pouco, pero non o poden pedir no estado de avanzado estado da pandemia no que nos atopamos. E eu teño que facerlles unha crítica, señores do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Vostedes, dende o inicio da pandemia, foron tan imprudentes como contradictorios coa pandemia. Imprudentes porque foron capaces de arroupar, impulsar e apoiar unha macromanifestación no centro de España coa pandemia xa no noso país, en contra das recomendacións sanitarias da Organización Mundial da Saúde e en contra incluso da opinión de moitos Estados membros da Unión Europea. Pero, en cambio, tamén foron contradictorios, porque, efectivamente, aquí estamos vendo, con exemplos claros e manifestos, que onde vostedes gobernan, pechan centros de saúde, non retoman a atención presencial nos centros de saúde e, en cambio, onde son oposición, veñen para pedir xustamente o contrario do que fan onde gobernan. Entón, eu creo que ustedes, non sei se están aquí polo plan de que nos contaxiamos todos ou porque vostedes a política que lles gusta facer é a de contradición, é dicir unha cousa onde gobernan e dicir o contrario onde son oposición. Eu creo que é isto realmente a clase de política que están a facer, pero eu xa lles digo, non vamos ser partícipes, efectivamente, destas propostas que vostedes nos traen. Nada máis por esta primeira intervención e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Agora, polo Grupo Socialista, ten a palabra doña Pilar García Porto. Moitas gracias. De novo, señor Balado, encontro un pouco irritado, non sei, porque non podemos falar razonablemente dunha cuestión tan importante para todos e todas como é a sanidade pública, os centros de atención primaria, para vostedes que son alcaldes de concellos pequenos. A verdade é que é unha evidencia, non, que a crise do COVID pois acaba de deixar ben á vista a profunda política de recortes do Partido Popular de Feijóo en Galicia, en asistencia sanitaria. Vostede dá datos, pero aquí hai moitos datos que dar, e se falamos dos últimos 11 anos de goberno da Xunta de Galicia, pois temos que decir que se suprimiron 1.400 profesionais na sanidade, que se recortaron un total de 2.000 millóns de euros dende o 2009 e que deixaron de pedir 150 prazas MIR de medicina familiar. E, home, á vista de todo isto, a verdade é que, sinceramente, hoxe máis que nunca é necesario realizar unha aposta orzamentaria, creíble, profunda, de apostar pola sanidade pública, e máis se cabe nos centros de atención primaria. Eu creo que a ninguén se lle escapa a poboación que temos nesta provincia. Aquí ninguén está promovendo contagio, nin nada máis lonxe deso, pero vostede tamén xoga a confundir, como sempre. Vostede ven aquí a explicarnos que a seguridade nada ten que ver cos números. Bueno, máis ben vennos a dicir que estamos promovendo a seguridade. E nós lle dicimos que fan falta médicos en Galicia, fan falta médicos nos centros de atención primaria para atender a unha poboación maior que moitas veces está sola e que está desatendida. Eu voulle poñer un exemplo. O meu pai ten Parkinson, 80 e pico anos. Se eu non podo chamar ao médico, prepararlle a medicación, quen o fai? Quen o fai? Se os seus fillos non temos recursos suficientes para poñerlle cuidadoras, quen o fai, señor Balado? E é un exemplo que me toca vivir a min, pero creo que todos podemos falar do mesmo. Voulle poñer outro exemplo máis. En Antas de Ulla, no meu concello, temos un centro médico que leva un montón de anos feito, que non presta as mellores atencións, pero o problema non está no centro médico en sí. O problema está en que tiñamos 3 prazas de médico, unha leva anos sen cubrir, e das outras dúas, cando unha das doutoras está de vacacións ou ten que coller unha baixa ou non pode vir por calquera motivo, queda unha persoa sola, que ás veces chega a atender a máis de 70 pacientes nunha mañá. Nunha mañá. E dá igual que os teña que atender por teléfono ou de forma presencial. Eso é inviable. Aínda é máis difícil entenderse por teléfono coa xente maior que facelo presencialmente, que polo menos podenlle mirar aos ollos e sentir e ver o que pensan e se os entenden ou non os entenden cando lles falan. Esa é a realidade. E sabe o que fixa a Xunta de Galicia nese caso? Vir a Antas de Ulla, eso sempre campaña, a prometer un centro médico novo, que moi ben, que o aplaudimos todos, que nos parece perfecto, pero que nos fan falta son médicos.
médicos para atender a nosa xente. E igual que pasou en Antas de Ulla, que é un exemplo que podemos poñer na provincia, lle podo falar de Guitiriz, da Pontenova, podolle falar de Monforte, de Viveiro, de Vicedo, do Caurel, de Mondoñedo, e seguro que me quedan moitos máis centros médicos de atención primaria nesta provincia que reduciron as prazas de médicos, que as teñen sin cubrir. E esa é a realidade desta provincia, a que vostedes non fan frente. E veñen aquí a falar de inseguridade, por pedir atención para as nosas persoas. A vostedes esqueces que a sanidade é unha cuestión humana. Falamos de persoas, non de números. Non de números. Escóndense detrás das cifras e máis de outras cousas que lles conveñen cando non queren poñer en riba da mesa as necesidades reales. Vostede é alcalde dun concello pequeno, cunha poboación similar ao que me toca vivir a min, e como vostede a maioría dos que estamos aquí. E coñecemos a realidade desta provincia. Por iso non concibo, señor Valado, que despois de vir tantas iniciativas, o Pleno da Diputación Provincial, pedindo melloras en atención sanitaria, vostedes sigan cubrindo as espaldas de Feijóo. Poden gañar eleccións as veces que queiran, pero a atención sanitaria neste país estáse volvendo tercermundista. E a maiores deso, os nosos maiores teñen unhas pensións reducidas, a maioría da agraria. Quéreme decir como unha persoa que cobra 600 euros ao mes pode dispoñer de cartos para desplazarse a Lugo en taxi ou ula a recibir unha, dúas ou varias consultas ao mes? Non é de recibo que están facendo co medio rural galego, non é de recibo que están facendo coa sanidade. E vostedes sábeno. Por iso non me gusta a actitude que tivo vostede intentando desviar a atención e intentando que se confunda a seguridade na atención, que é o que vostede disimula, di que aquí que se ven a promover a inseguridade na atención nos centros médicos, cos números. E os números son que fan falta médicos neste país. Fan falta máis médicos. E nesa liña en a que nós lles pedimos que traballen. Teremos seguridade e teremos atención, que é do que se trata. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Para o segundo turno, ten a palabra doña Maite. Bueno, a verdade é que a súa intervención, señor Valado, deixame bastante preocupada, porque para xustificar a incompetencia do Partido Popular e do Goberno do señor Feixóo, pon o exemplo das comunidades autónomas que pretende xustificarse que como elas tamén os fan, pois tamén está ben feito. Estamos falando do noso país, señor Valado, daqui, de Galiza, dos nosos concellos, das nosas familias, do noso rural. E vostede é o menos indicado para decir que nós dicimos unha cousa dependendo do lado en que estemos ou no lugar onde estemos. Porque aí quen gana por goleada absoluta é o Partido Popular, que nos ten afeitos a Compostela, no Parlamento Galego, dicir unha cousa e en Madrid dicir o contrario. O sea, por favor, seamos un pouco serios. Non renunciamos a un dereito como é o acceso a unha sanidade, a unha atención sanitaria axeitada, porque a incompetencia da Xunta de Galiza e do Partido Popular nestes últimos tempos vémola cada día na nula xestión, porque é que non é que xestionan mal, é que non xestionan. Ustedes están desaparecidos, señor Valado. Vemos o que está pasando coa educación, co ensino público, vemos o da sanidade, vemos o da Alcoa, como se lavan as mans tamén vostedes. Gobernen, asuman a responsabilidade que lles deron a veciñanza, os cidadáns do noso país. Asistencia sanitaria, e vamos deixar de lado o que está pasando coas residencias onde temos os nosos maiores, onde están os nosos maiores. Que dereitos lles garantizan vostedes a todas esas persoas que por culpa das súas políticas tuveron que ver marchar os seus fillos e as súas fillas fora do país, quedan solos nas súas vivendas, aillados, sen unha atención sanitaria que simplemente lles dé un pouco de consuelo? Cando están solas, enfermas, se teñen medo, están agobiados, están preocupados pola situación sanitaria que temos. Señor Valado, señores do PP, fagan inmediatamente o antes posible todas esas atencións precisas, porque desde logo que isto non vai por bon camiño e vámolo ter moi complicado como vostedes non empecen xa a tomar esas medidas
tanto económicas como técnicas como de recursos humanos, antes de que desapareza totalmente algo que foi tan importante lograr, que é unha sanidade pública de calidade, universal e gratuita. Moitas gracias, doña Maite. Señor Balado, segundo turno. Sí. Ben, pois, simplemente para salir ao paso das críticas que fai a señora García Porto e a señora Ferreiro. Claro, a señora García Porto acude ao personalismo, a comparar a situación dos médicos de Antas de Ulla. Dice que, claro, perderon médicos. Claro que perderon, pero non di vostede que perderon poboación. Lo que quere ter os mesmos médicos que tiñan hai 30 anos. Coñecerá vostede ou deberá coñecer o seu concello mellor que a min. Vostede sabe que Antas de Ulla no ano 95 tiña 3.000 habitantes e que hoxe non chega aos 2.000. Vostede parecelle lóxico defender o mesmo número de facultativos para Antas de Ulla que tiña hai 30 anos? Parecelle iso o correcto. O que pasa é que aquí, unha vez máis, asistimos ao discurso catastrofista que eu xa o puxen de manifesto no pleno do mes de xullo do Partido Socialista e do BNG. E non lles funcionou na campaña electoral e agora queren traelo aquí á Deputación de Lugo, facéndose solidarios coas persoas maiores, dicindo que lles preocupa a sanidade. Incluso a señora Ferreiro di que lle preocupa moito a Alcoa. Pois non se nota que a esquerda do noso país lle preocupe a Alcoa, porque ahora resulta que a Alcoa depende a súa viabilidade única e exclusivamente das competencias industriais da Xunta de Galicia. Mire, levamos meses esperando porque se aprobe un estatuto da industria electrointensiva que nin son capaces de aprobar en Madrid, nin coa axuda do BNG, nin aínda que fagan o que fagan. É imposible. Pero, bueno, o tema de debate neste pleno é o que di a moción. Está claro que a moción di ben claro que o que se pide é que se retome a atención presencial nos centros de saúde de xeito inmediato. Aquí non se fala nin de geriátricos, nin de alcohol, nin de nada. E nós o que vimos dicir é que non se pode adoptar esta medida de xeito inmediato porque non é o correcto, porque estamos nunha situación excepcional que adoptan outras comunidades autónomas e, polo tanto, non temos en Galicia por que adoptar este tipo de medidas que non se adoptan noutras comunidades autónomas. Esquecen vostedes tamén que a Consellería de Sanidade acaba de facer a maior contratación e incorporación de futuros especialistas nun solo ano na comunidade autónoma galega. No caso de Lugo, son 57 médicos residentes os que se incorporan xa dende esta semana. Están traballando nas 3 áreas sanitarias, en Monforte, en Lugo e na zona da Mariña, na área sanitaria Mariña. Deso non falan, non lles interesa. Tampouco lles interesa falar de a atención que fixeron dende os centros de saúde ás persoas que están en cuarentena, atención domiciliaria, a atención que lle fixeron están a facer a persoas que están infectadas nos seus domicilios. Iso todo tamén se fai dende a Consellería de Sanidade. Pero, bueno, xa para rematar, miren, a Consellería de Sanidade comete erros, como a todas as consellerías. A Xunta de Galicia tamén comete erros. Non vimos aquí dicir que non se equivoque o goberno do señor Feijóo. Todo o contrario, sí que se equivoca. Pero, mire, cos erros e virtudes que poidan ter, eu que teño claro é que os galegos e galegas, a oposición que teñen en Galicia, dende que entrou a pandemia na nosa comunidade autónoma, pouco lle deben á oposición, porque vostedes o único que fixeron desde que a pandemia está aquí foi poñer paus nas rodas e trabas ao goberno galego. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Agora, o segundo turno polo Grupo Socialista, doña Pilar. Ben, señor Balado, mire, faláralle gratis. Neste país sempre foi barato, aí encima. Pero ou non entende ou non quere atender. Acaba de dar un dato importantísimo. Acaba de decir que en Antas de Ulla fai uns anos éramos 3.000 habitantes, é dicir, que salíamos a 1.000 por cada médico. Agora hai ocasións nas que salimos a 2.000 e pico. Cando están de vacacións durante todo o mes de agosto, un deles, temos un solo médico para toda a población. E somos máis de 2.000, podo yo asegurar. Ben seguro, con todos os que veñen de fora. E temos un. E, ademais, os que temos, que somos de alí e vivimos alí todo o ano, temos unha media de idade moitísimo máis avanzada, co cual a atención é máis difícil. E non só eso, moitas desas persoas maiores viven solas, con poucos veciños, porque é que nas aldeas xa non lle queda xente. E a verdade é que me sorprende, porque que vostede diga isto, tendo o centro de Castro pechado, como tivo, a verdade é que me sorprende. Neste caso, teño que aplaudir ao meu alcalde, que polo menos saliu á defensa dos intereses dos veciños e di que conseguiu un centro médico novo. Eu xa me dou por satisfeita, a ver se veñen despois os médicos. Pero, mire, dito isto,
tamén lle teño que dicir algunha cousa máis. Vostedes non atenden á población coa súa sanidade, pero é que tampouco atenden aos sanitarios. Porque neste país, todas as manifestacións, todas as queixas, todas as reivindicacións que veñen do sector sanitario son por algo. E ven aquí o seu voceiro a decir que desde aquí non se escoita. E o seu goberno na Xunta de Galicia, a quen escoita? Escoitan algunha vez as demandas do sector sanitario galego? Teñen ollos, oídos ou é que non interesa porque siguen votando números, señor Balado? A verdade é que é bastante lamentable querer solucionalo todo con un cambio de conselleiro, que o mellor aparentemente está ben, pero non cala no fondo, non chega ao fondo da cuestión. O fondo da cuestión, insisto, é o que lle dixen no primeiro turno de intervención e non me cansarei de reivindicar. Fan falta médicos. Temos unha población maior que necesita ser atendida e que vive nun medio rural complexo. E é o que teñen vostedes que tomar nota e facelo chegar a donde corresponde. Aquí estamos nun pleno, digamos aquí se estamos a favor ou non estamos a favor de que os nosos veciños e veciñas nas provincias de Lugo, tantos que viven nas aldeas, teñen dereito ou non teñen dereito a ter médicos. Si teñen que seguir recibindo as consultas como as están recibindo ata agora, mal atendidos en pouco tempo e por teléfono, non por vontade dos médicos, sino por falta deles. Digamos eso aquí votando, señor Balado. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. E para pechar o debate ten un turno de un minuto doña Maite. Mire, señor Balado, cometer erros, todo o mundo os comete, pero cando un comete erros ou unha comete un erro é porque fai algo. O problema aquí deste goberno é que non fai nada. Se cometen erros, rectifiquen, pero fagan algo. Atrévanse a cometer erros, fagan algo, asuman a súa responsabilidade. E mire, eu, de verdade, as argumentacións que dá aquí, bueno, entendo porque, a ver, un partido que ten como presidente a un señor que dice que o rei foi elexido democráticamente, pois, a verdade, mire, confianza en que o Partido Popular faga un bon traballo nos gobernos, pois que quere que lle diga? Permíteme quedarme ca dúbida. Moitas gracias, doña Maite. Sometemos a votación esta iniciativa do Grupo do BNG para a reactivación da atención primaria nos centros de saúde. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Abstencións non hai. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo do BNG para garantir que continue funcionando a planta de aluminio hoxe propiedade de Alcoa. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Efrén. Grazas, señor presidente. Bueno, eu quero comezar a miña intervención mandándolle un saúdo e forza a todas as traballadoras e traballadores que a esta hora están concentrados e non só hoxe, sino que levan meses de loita por o seu futuro e o da súa familia, e non só o deles, sino que loitan por o futuro da comarca da Mariña e por extensión da comarca da nosa provincia e do noso país. Polo tanto, mandarlles desde aquí moita forza e moito ánimo, porque a súa loita é a de todos. É o futuro dunha comarca como a da Mariña e o futuro da nosa provincia, e eles están loitando por todo eso. Polo tanto, moito ánimo aos traballadores e traballadoras. Miren, estamos nunha situación dramática. Hai que retomarse moi para atrás para o mellor para entendela. Alcoa era unha empresa pública que incluso os terrenos foron expropiados para construíla. O Estado invertiu ali unha cuantía importante de millóns daquelas de pesetas e que un goberno que foi o do señor Aznar pouco menos que regalou Alcoa. Regalar, algún dirá que é exagerado, pero era pouco menos que un regalo. Ben, Alcoa o que fixo con este regalo do Estado é facer recens a toda unha comarca, a máis de 2.000 traballadores, e reírse dos traballadores, reírse de Galiza e reírse do Estado español. Está tratando o Estado español como, iba a decir unha república bananeira, pero non, como unha monarquía bananeira. Estáse reindo de todos.
E os gobernos que teñen competencias nesto, pois estuveron bailando auga a Alcoa, pedíndolle por favor que venda, non sei que, xogando cos tempos, empeorando a situación da comarca e dos traballadores e non pouco menos que tortura a todas aquelas familias que dependen da Alcoa. Ben, o BNG advirtiu que se iba a chegar a esta situación. Levámoslo dicindo dende antes incluso do conflito, que había que abordar o tema das electrointensivas e propoñer unhas tarifas eléctricas xustas e ningún goberno en Madrid o fixo, de ambos colores políticos, e tamén cando empezou o conflito dixemos que a única solución era unha intervención pública. Decíasenos que era, bueno, chamousenos de todo por eso. Tamén é certo que outros gobernos, xa que o señor Balado fixo repaso de todos os gobernos das comunidades, incluído algúns que asimilou o BNG e nada teñen que ver con nós na política económica, cando menos, gobernos que teñen moito que ver co Partido Popular nacionalizaron empresas e non parece que sean uns gobernos comunistas, aunque nos defendémoslo ideolóxicamente incluso, pero demostrouse que era a única solución, a intervención pública. Vostedes puxéronse en maus, os dous gobernos, tanto a Xunta de Galicia como o Estado español, en maus de Alcoa, da boa voluntade de Alcoa, que é unha multinacional que o único que lle importan é as súas contas de resultados. Ese é o modelo neoliberal. Polo tanto, estamos nunha situación na que unha comarca inteira e unha provincia e case un país depende de vontade política. Hai fórmulas legais de facer unha intervención pública, ten que haber fondos para eso e hai dous gobernos que teñen as competencias, que son Xunta de Galicia e Estado español. Polo tanto, estamos xa non hai máis tempo que darlle o crono. Hai que decidirse, está moi ben as boas vontades, todos detrás da mesma pancarta, pero ahora chega o momento de aqueles que teñen competencias de decidir. Vamos deixar que Alcoa se ría de toda Galiza e do Estado español e que, de paso, destruya unha comarca inteira, ou vamos exercer as competencias que teñen os Estados e que ten a Xunta de Galiza e salvar unha comarca, salvar un montón de millóns que se levan invertidos de diñeiro público, nacionalizando Alcoa e dándolle un futuro a esa. Ese é o que está arriba da mesa, e é o que propón o BNG. Pódese salvar a situación? Sí, hai mecanismos e só fai falla vontade política. Por lo tanto, é o que pedimos, que se solucione, e xa estamos máis aló do tempo de desconto. Por lo tanto, hai que reaccionar, exercer as competencias que teñen os gobernos e dar un golpe arriba da mesa e pararlle os pés a unha multinacional que non se pode reír de todas as galegas e galegos. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Ben, por o Grupo Popular ten a palabra o señor Castiñeira. Moitas gracias, señor presidente. Nada, empezar simplemente corrixindo o señor Castro. Fixo unha afirmación. Alcoa foi unha empresa pública. Alcoa nunca foi unha empresa pública. O que foi unha empresa pública foi Inespal, no seu momento. Alcoa é unha empresa, é unha multinacional americana. O sea, simplemente esa corrección porque non é certo. Pero no resto estou bastante de acordo con vostede en moitas das súas apreciacións. É certo, o domingo rematou o prazo que se deron os axentes para que se intentase chegar a un acordo de venta entre Alcoa e Liberty House. Parece que vostedes tampouco non están moi de acordo con ese intento de venta, non? Polo que aquí entendo solo se van á nacionalización pura e dura. Ese acordo de momento non chegou e estamos con vostede en que Alcoa rompeu as negociacións e sigue coa súa idea de querer parar a produción de aluminio primario en San Cibrao, en Xove neste caso, porque a planta de aluminio está en Xove, e seguir cun expediente de regulación de empleo de 534 traballadores, o cal me parece ou nos parece extremadamente grave e que non debemos admitir. Sí que é verdade, e tamén así o penso, que con este panorama debemos ter un fronte común todos.
Creo que tanto o Comité de Empresa como as institucións estamos nunha liña de defensa a ultranza da factoría de aluminio español na Mariña. Todos queremos que siga pervivindo, se siga fabricando aluminio na Mariña e, por suposto, que se manteñan os postos de traballo. Parece ser que o único que trae un proxecto viable para o futuro desta fábrica é a empresa Liberty House. Entendemos que deben retomarse esas negociacións. Incluso o Goberno do Estado, a Xunta de Galicia, propuxeron que o SEPI fixese unha intervención intermedia, provisional, para facilitar ese paso. Alcoa o negou, o cal demostra que, efectivamente, como vostede ben dice, que Alcoa ten moi poucas ganas de seguir coa fábrica de aluminio de Xove. Por lo tanto, estamos a favor desa posible intervención pública para evitar que Alcoa peche as instalacións. Levamos moitos meses meses incluso anos debatindo este asunto. O Partido Popular estuvo sempre aí, falou cos traballadores nos momentos máis complexos. Sabemos que hai un problema desde o ano 2019 de competitividade enerxética, de falta de competitividade enerxética. Seguimos sin ter aprobado o Estatuto Electrointensivo, levamos 2 anos con elo. No momento máis importante das negociacións e do futuro de Alcoa, era necesario ter o Estatuto Electrointensivo aquí, que é o que regula o mercado da enerxía e o que precisamente dá seguridade xurídica a todos estes pactos de futuro que se pretenden entre Alcoa e Liberty House. Vostede fala, señor Castro, de que non, o sea, de que só cree na nacionalización. Nosotros entendemos que hai máis camiños. A posible venta a Liberty House é factible. Estamos intentando, o Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno do Estado, que eso se produza, e a verdade é que todos debemos ir nese sentido. Tamén lles digo, señores do BNG, vostedes hai 10 meses firmaron co Partido Socialista, nesta foto, que iban acordar ou dar o seu voto a favor do señor Sánchez para investir o presidente a cargo de que se solucionase o asunto de Alcoa. Non temos estatuto. A 10 meses despois dese pacto, seguimos absolutamente sin nada. De verdade que, se vostedes creen que non tenen ningún tipo de competencia neste asunto, non tenen ningún tipo de responsabilidade, eu creo que están equivocados. O Partido Popular cree que neste momento debemos ser todos moi conscientes do que nos xugamos. Imos a votarlle a favor desta moción, aínda que entendemos que hai cousas que diverxen moito do que nós pensamos. Un deles é o punto 3, que é a famosa tarifa galega, coa que nosotros non estamos de acordo. Entendemos que non é o momento de poñer límites nin localismos á enerxía. Este é un tema global. Ao contrario, necesitamos precios e custes igualitarios en toda Europa, pero, de todas formas, parece que o Goberno que está a facer é o contrario. Seguimos pechando fábricas produtoras de enerxía como son As Pontes e Meirama. Cada vez compramos máis enerxía ao exterior, a Francia, a Portugal, incluso a Marruecos. Dende logo, a política que se leva enerxética non é a máis adecuada. Pero neste caso, lles pedimos que eliminen ese punto 3 da moción. De todas formas, lle avanzamos que con noso afán e con ese tono construtivo imos a votar a favor da moción, porque eu creo que a imaxe que debe dar esta institución é de unidade frente ao que vostede fala de acoso ahora mismo de Alcoa contra os intereses de todos os mariñás e contra os intereses desta provincia e de todos os galegos. Moitas gracias, señor Castiñeira. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra a doña María Loureiro. Gracias, presidente.
Non podemos deixar de loitar polo futuro empresarial da Mariña. Os socialistas defendemos e defenderemos sempre unha aposta polo mantenimento dos postos de traballo da Alcoa e para os plans de industrialización que poñan en valor a nosa zona. O presidente da Diputación, xa ao inicio de todo este proceso, dixo que o importante era manter os postos de traballo e manter a produción do aluminio primario na provincia de Lugo, na comarca da Mariña, e foi dos primeiros que xa se adiantou e dixo que se era necesario había que intervir, facer unha intervención ou un accionariado o que fose posible para manter os postos de traballo. Este fin de semana levamos un proceso longo, pero sí que é certo que neste fin de semana vivimos na Mariña uns momentos moi críticos e de moita tensión, porque xa rematou o domingo o plazo no que o Alcoa ou vendía a planta ou iniciaba o ERE. Unha vez máis, volve ser evidente a mala fe da Alcoa, que nunca lle valeu nada. Prefire pechar unhas instalacións a vendelas e que siga producindo para manter viva toda unha comarca. Nestes últimos meses, o Goberno traballa para conseguir que Alcoa venda a un novo inversor, o Liberty House. Neste último mes, co apoio da Xunta de Galicia, Liberty House ten un proxecto de futuro real e viable para a nosa comarca. Na última fase deste proceso, dende a semana pasada, o Goberno dá un paso máis, un paso definitivo, ao ver que o novo inversor, Liberty House, e Alcoa non chegan a entendemento. Todo hai que dicilo, non chegan a entendemento pola mala fe da factoría multinacional. Por iso, o Goberno pon riba da mesa unha proposta que é comprar a factoría da Alcoa a través do SEPI. Non hai precedente nos últimos 20 anos dun goberno que estivese disposto a comprar unha planta para manter os postos de traballo e unha factoría. Ante ese escenario, a Alcoa empeza a poñer condicións que se valoraron, que se aceptaron polas dúas partes. O Goberno puxe en coñecemento a Xunta de Galicia, a Liberty House, e iban aceptando esas condicións que a Alcoa iba impoñendo. Como as negociacións avanzaban, porque había vontade política, Alcoa había que a compra estaba preto. Entón, que fixo? Foi romper a negociación o domingo á noite de repente e anunciar que continuaba co ERE. Xa dende o inicio hai unha vontade clara de peche por parte da Alcoa, da planta de San Cibrao. O problema xa non é o precio da enerxía, quere ter o monopolio do aluminio primario, de traelo de outros países e pechar a produción en Europa. Alcoa quixo levar isto ao conflito, e agora vai ter un conflito laboral, e ao frente vai estar o Goberno, co apoio, esperamos que sí, da Xunta de Galicia, que están buscando ferramentas necesarias para garantir a produción do aluminio primario na Mariña e manter os postos de traballo. Non podemos permitir que unha multinacional como Alcoa, que gañou millóns e millóns de euros gracias ao traballo e ao sudor dos veciños e veciñas da Mariña, se vaya e que non quera vender a planta. Se se quere ir, que se vaya, pero que deixe paso a un novo proxecto de futuro real e viable para a nosa comarca. Eu tamén pido aquí unidade. Fai uns días, os alcaldes e alcaldesas da Mariña tiñamos unha reunión co comité de empresa onde nos pedía unidade, onde nos pedía que toda a presión recaese sobre Alcoa, que ahora mesmo o problema non era a aprobación do estatuto, porque claramente vemos que o problema agora é a mala fe de Alcoa. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, doña María. Ben, para o segundo turno ten a palabra don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, eu creo que ben se entendía que cando decía que Alcoa era pública referíame á planta e non a Alcoa en sí, a empresa que é de capital transnacional domiciliado en Estados Unidos. Eso creo que non era un erro, pero gracias por a... Xa que nos corriximos, tamén lle corrixo que non son só 554 postos de traballos que están en liza agora mesmo, porque detrás deso van outros 500 das auxiliares e realmente detrás de todo isto que hai a vontade clara e dita, unhas veces máis clara, outra máis, de Alcoa de pechar a planta toda.
non só o aluminio primario. E nós decíamos, falaba de que só creíamos na nacionalización como se quixéramos nacionalizar todas as empresas. Só creíamos porque Alcoa leva moito tempo dando señais de que non quere a venta. Porque o que quere intervir nun mercado internacional. Ela quere irse, pero quere deixar pechado a produción. Non quere dar entrada á competencia. Ese como funciona o sistema neoliberal. E Alcoa só pensa na súa conta de resultados. Por eso nós só creemos en que ten que intervir o Estado. Vostede falaba dunha fórmula que xa o BNG propuxo tamén, e a nos valdríanos esa forma intermedia dunha mediación temporal, ou como lle queira chamar, que é un sistema que ten os EPEs. Nos apoyaríamos ese tipo de medidas, calquera que salve a planta. Incluso si agora houbera e chegaran a un acordo, tamén nos valdría unha venta que garantizara, valdríanos a venta con Liberty. Nos non estamos en contra. Nos o que decimos é que Alcoa está decidida a non vender. Polo tanto, o Estado e a Xunta ten mecanismos para intervir nesa decisión e non deixar o futuro de toda unha comarca e de parte da nosa provincia en máis non a multinacional. Por eso defendemos ese tipo de mediación. Se houbera unha situación normal donde a empresa A, chamémoslle Alcoa, quere vender a B, Liberty, e se manteñen a produción e os postos de traballo, pois nós non temos nada en contra deso. Defendemos a intervención porque hai mala fe. Hai unha empresa que levou un montón de recursos públicos, porque non hai que olvidarse deso, e agora quere seguir deixando un deserto nunha comarca. Polo tanto, nós creemos e estamos seguros de que hai ferramentas para que o Estado e a Xunta de Galicia medien nese conflito e válenos incluso unha intervención temporal, como decía vostede, señor Castiñeira, que xa teñen falado representantes do meu partido desas fórmulas, hai meses incluso. Polo tanto, aquí o que hai que xuntarse, buscar todas as ferramentas que ten o Estado, e agora mesmo, como Alcoa non ten vontade de outra cousa, hai que facer unha intervención. Poden definir como queira, pero intervir e salvar os postos de traballo e salvar a comarca da Mariña. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, o segundo turno. Pois, señor Castro, estou moi de acordo coas súas afirmacións. O sea, efectivamente, ahora mesmo hai un problema de que unha multinacional non entra en razón e mira única e exclusivamente os seus intereses. Neste caso, nós, desde este pleno e desde todas as institucións, debemos mirar os intereses de todos os mariñáns, de todos os lucenses e, por suposto, de todos os galegos, e non admitir para nada esa opción de cierre, sobre todo cando hai alguén que cree que é viable. En ese sentido, temos que apoiar esa opción. Hoxe mesmo, o presidente da Xunta abogou precisamente porque, en todo caso, haxa unha intervención por parte do Estado e pública no caso de que non se chega a ningún tipo de acordo. En eso estamos completamente de acordo, xa o dixemos no anterior pleno, e é ben certo, nestes últimos meses debatimos moito deso. A posición do Partido Popular neste sentido foi sempre firme e directa. Queremos a viabilidade de Alcoa, creemos que, además, a fabricación de aluminio primario en San Cibrao é posible e, polo tanto, vamos a loitar cos traballadores e coas súas familias en que se siga facendo. É ben certo, señora Loureiro, estivemos nas manifestacións e creo que estamos dando unha imaxe de unidade, pero temos que saber tamén que cando collemos unha pancarta, o que pon a pancarta, nos piden enerxía solución. Levamos 2 anos intentando darlle solución a isto. Primeiro, non se podía dar solución ao estatuto electrointensivo porque un goberno en funcións non podía. Despois íbamos a facer inmediatamente de que houvese un goberno. Despois iba a ser no verán, a final do verán, dixo a ministra Maroto. Estamos no peor momento da crise da Alcoa e seguimos cunha incertidumbre enerxética que non tiña por que estar aí. Se agora mesmo estuvera plantificado aquí o estatuto electrointensivo, habería moitas máis posibilidades de negociar esa venta. Non é o momento de tirarnos os trastos. De verdad, o que a min me gustaría que se levara unha imaxe de que todos estamos unidos neste sentido e ahora mesmo hai un culpable desta situación que é a empresa Alcoa. E aí estaremos todos intentando luchar para manter os postos de traballo e seguir mantendo a produción de aluminio primario
na Mariña. Pero si é ben certo, e yo volvo a pedir, creo que ahora mismo falar da tarifa eléctrica galega pode ser incluso hasta contraproducente, porque Galicia é imposible que poida loitar no mercado global con produtores enerxéticos de tanta índole. De todas formas, fáganno ou non, e teñan vontade ou non de chegar a ese acordo, nos vamos a votar a favor igualmente por respeto e por convicción. Moitas gracias, señor Castiñeira. Segundo turno para doña María Loureiro. Sí, gracias, presidente. Nós tamén imos a votar a favor desta moción. Creemos que teñen que, tanto Xunta como Goberno, encontrar os mecanismos necesarios para manter a produción do aluminio primario na comarca da Mariña, para manter os postos de traballo. Quero volver a reincidir e deixar claro a mala fe da Alcoa. Vimos que non lle valeu nada durante estes meses un novo inversor solvente, un inversor que foi da mão do Goberno. Por tanto, se o inversor está disposto a asumir a planta de Alcoa é porque a ve viable e, por tanto, creemos que xa non é o precio da enerxía. O problema non é o precio da enerxía, o problema é que non quere competencia na comarca da Mariña, non quere competencia en Europa. Por iso, nós, dende o Partido Socialista, vamos tamén estar unidos. Creemos que a Xunta e o Goberno teñen que traballar en bloque, pero si tamén quero resaltar toda a labor que fixo o Goberno dende este proceso. Primeiro, logrou a prolongación do ERE. Despois, actuou de mediador entre as dúas multinacionais para chegar a acordos. E terceiro, actuou de comprador, estuvo disposto a comprar nunha operación única, a comprar a factoría da Alcoa a través do SEPI. Creo que están traballando, constame que están traballando para buscar os mecanismos necesarios para que non morra unha comarca que ahora mesmo estamos preocupados, estamos en tensión, que do Partido Socialista lle mandamos o noso apoio aos traballadores e traballadoras da Mariña, as súas familias, porque neste caso eu tamén que estive con eles no Concello de Viveiro pechados a fin de semana, pois que non é unha situación fácil, pero eu creo que dentro da situación crítica é o mellor escenario que podemos ter. O mellor escenario político está o Goberno de España traballando e a Xunta de Galicia como autoridade laboral tamén está traballando. Por iso confiamos en que todo saia ben. Moitas gracias. Moitas gracias, doña María. E agora, para pechar o debate neste punto, ten a palabra o propoñente, don Efrén. Un minuto. Ben, pois eu creo que no debate quedou claro, polo menos agora no final, aunque con matices seguramente que podemos estar de acordo en que hai que defender a comarca da Mariña, a todos esos traballadores, e como digo sempre, é a defensa da provincia e a defensa do país ante unha multinacional. E para vostedes será o último recurso, para nós é unha ferramenta que poden utilizar os estados, pero que agora, na situación que está, Alcoa dicindo e poñendo excusas para non actuar no mercado libremente, só queda para salvar a esos traballadores unha intervención. Por lo tanto, agradecemos que haxe ese apoio e que se entenda e que se poña por diante de todo salvar a esa comarca, aunque sea intervindo o Estado, que é o que creemos que ten que facer. Por lo tanto, quero lanzar unha mensaxe de esperanza e do que aquí se vaya a votar, que non quede só en palabras, senón os dous gobernos que teñen competencias que leven a cabo esas intencións e salvemos todos xuntos a comarca da Mariña. Moitas gracias, don Efrén. Moi ben, pois esgotado o debate, sometemos a votación esta moción do BNG sobre Alcoa. Votos, perdón? Sí, entendo que non se atende a retirar o punto 3. Simplemente porque pedimos no debate, digamos que in voce, pero da tarifa galega. Non, mantémola tal cual está. O sea, sometemos a votación tal como está o texto. Moi ben, pois entonces, votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 9.
que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno Central que resolva o acceso, perdón, ao Goberno Provincial, deixámoslo claro, instar ao Goberno Provincial para que resolva o acceso ao núcleo de Outeiro en Castroverde. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra o señor Castiñeira. Gracias, presidente. Hai 3 anos que a Diputación de Lugo iniciou os trámites administrativos para a execución da obra en Castroverde e acondicionamento da LUP 1201 de Souto de Torres a Sobrado, 2,28 kilómetros, que ten un investimento total de 380.000 euros. A obra, nun teito desta vía, además de titularidade provincial, que ademais une a estrada autonómica LU 530 co polígono industrial e ademais tamén une o Concello de Castroverde cos concellos de Ocorgo e de Baralla, foi licitada no ano 2017 e adxudicada en marzo do 2018 cun prazo de execución de 9 meses. Tinha que estar feita xa. A obra nun treito desta vía, a día de hoxe, 29 meses despois, os traballos que se están a realizar no treito indicado non remataron, ademais non respostan ás necesidades dos veciños, concretamente do núcleo de Outeiro. Tal é así que son moitas as queixas que existen nestes momentos a este respecto. Ademais de criticar a tardanza dos propios traballos, como acabamos de dicir, a veciñanza tamén está descontenta coas actuacións que se están a realizar na zona da ponte sobre o río Chamoso. O retraso considerable que acusa esta obra imposibilitou transitar os veciños por ese treito durante todo este tempo. Incluso, según nos expuxeron a este grupo que visitamos a obra en algunha ocasión, houve que cruzar o río a pé para acceder aos seus traballos e mesmo agora os nenos deben dar unha volta considerable para coller o autobús. Asemade, a veciñanza considera que as obras nas inmediacións da ponte en construción non son axeitadas, xa que o acceso ao lugar de Outeiro que engancha coa ponte presenta unha pendente moi pronunciada ao ser levantada de cota, o que pode dificultar a circulación e mesmo tamén converterse nun punto inseguro para os seus usuarios. No pleno de Castroverde, o alcalde tamén é diputado e membro do equipo de goberno, presentou un informe, entendemos que chega tarde, desde logo o único que fai ese informe pois é cabrear os vecinos, justificando de que as obras están moi ben e van a cumplir a legalidade, pero é ben certo que non cumple o que piden os veciños. Diante desta situación, compre sinalar que o Goberno provincial, dende o primeiro momento, non levou a cabo unha planificación correcta e que o mesmo actuou con certa improvisación, o que deu lugar a que as obras a realizar non se estudiasen e proyectasen con rigor. De feito, 9 meses despois da adxudicación e formalización do contrato 21 de decembro de 2018, asinouse a acta de suspensión total das obras, xa que o organismo provincial non dispoñía da autorización da Confederación Hidrográfica. Íbamos a facer unha obra sobre un río e, o mínimo, entendemos todos os que andamos nesto que hai que pedir os permisos á Confederación. Non se pediron. Un ano e 4 meses despois, en abril de 2020, a Confederación comunicou que non se autorizaba a execución da estrutura prevista pola institución provincial no proxecto inicialmente existente e que, consecuentemente, se debía modificar a tipoloxía da mesma ao ser necesario unha maior luz, motivo polo que a Diputación tivo que redactar a modificación do proxecto. Máis retrasos. Todo isto pon de manifesto a falta de previsión, planificación e axilidade por parte do equipo de goberno provincial, que, repito, do que forma parte o alcalde de Castroverde, e na execución da mesma e a falta de seguimento da obra foi o que provocou que os veciños non puderan dispoñer dos servicios deste treito durante todo este tempo. Desde este grupo revisamos o expediente e vemos que, efectivamente, non se contempla con claridade as necesidades que piden os veciños. Consecuentemente, consideramos que é necesario que o Goberno da Diputación atenda as demandas dos veciños de Outeiro no municipio de Castroverde e, polo tanto, que se actúe a corrixir a execución das obras que se están levando a cabo nese tramo, de xeito que se remate canto antes para causar o menor prexuicio posible
e que se dote aos veciños dun acceso máis seguro, peatonal, que llo reclamaron sucesivamente e non foi capaz de darlo. Ao mesmo tempo, tal e como solicitan os veciños, que se construa esa ponte provisional sobre o río Chamoso, polo que, ademais, polo anteriormente exposto, o Partido Popular eleva a pleno da Corporación a presente moción e propón a aprobación do seguinte acordo, que instar o equipo de goberno a que atenda as demandas dos veciños do núcleo de Outeiro respecto a esta obra, que leve a cabo as actuacións necesarias para corrixir a execución dos traballos que se están realizando na mesma, nas inmediacións da ponte sobre o río Chamoso, de feito que os veciños de Outeiro podan acceder de forma segura á súa parroquia e que leva a cabo de forma urxente a construción dun paso provisional e seguro a pé sobre o río Chamoso. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Polo grupo do BNG ten a palabra don Efrén. Ben, vai ser unha intervención breve. Nos estuvemos falando con os servicios da Diputación e asegurarnos que parte desos problemas que decían os veciños, ou desos accesos a fincas pegados se iban solucionar. O resto, pois, como vostede dixo, achaca a falta de diligencia e tal, pero calquera obra que teña que pedir permisos á Confederación, pois, dificulta moito. A pendente do ponte, vostede dixo que a Confederación exixiu máis luz. Esa é unha cuestión, se fai falta máis luz, hai que levantar o ponte, non hai outra fórmula. E no que tocante a pasarela peonil provisional, creemos que técnica e económicamente pois que non é doado facer unha pasarela por riba dun río. Estamos falando de cruzar un río e que teria que ter autorización tamén da Diputación. Polo tanto, nos confiamos nos servizos da Diputación en que naquelo que é posible van mellorar o proxecto, xa o aclararon en parte e van facer todo o posible, como non pode ser de outra maneira, para que unha obra feita por esta identidade pois o que faga é dar un bo servicio aos veciños e veciñas desta provincia, neste caso os da parroquia de Outeiro, e pola miña parte pouco máis. Moitas gracias, don Efrén. E polo Grupo Socialista, para fixar a posición do grupo, ten a palabra don Xosé María Arias. Sí, moitas gracias. Bueno, a mí pareceme que, bueno, traer isto aquí como moción foi tratada o outro día, me parece correcto no pleno de Castroverde, no pleno ordinario o xoves pasado, pero vir con isto aquí como moción, eu creo que máis que nada isto sería un rogo casi ao presidente da Diputación para que le informara, pero, bueno, ven en forma de moción, bueno, sí se vai a tratar, pero eu non o considero importante para isto. Eu sí considero importante os meus veciños, considero importante que a vía municipal que entronca ca ponte, pois quede ben. Eu, a verdade, é que me agarro moito ao informe técnico, porque que casualidade que co técnico do director de obra que fixo aquí un informe moi ben, a petición incluso do Concello de Castroverde, e reunímonos ali cos veciños, eu, máis era, os veciños, os 2 días, pois a verdade, señor Castiñeira, se reúne vostede, e non sei onde estes veciños pois cambian a súa opinión ou cantos son como son, pero, bueno, eso de menos, o importante de todo isto é, para aquel que non coñeza isto, yo explico rapidamente. Aquí míntese cando se dice que estuvo o treito todo pechado. O treito está pechado, a carretera está pechada desde fai 2 meses nada máis, non durante todo ese tempo. Realizáronse as obras de mantemento de toda a estrada, botouse incluso o aglomerado, a carretera sempre estivo aberta. Está pechada de fai 2 meses e hoxe, concretamente, creo que lle están onte, hoxe ou mañá, botando a soleira, co cual di a Dirección de Obra e o Coordinador de Seguridade e Saúde que ten que estar pechada 28 días. Pero, nin máis nin menos. O ponte do río Chamoso, para aquel que non coñeza aquelo, pois a carretera municipal iba antes e vai agora perpendicularmente á ponte, unha vez rematada a ponte, entronca a carretera municipal ao longo do río, é unha carretera municipal. Co cual, agora, a subida da ponte, como se lles explicou aos veciños, pois levanta un pouco máis ese acceso, hai un compromiso, creo que asumible incluso polo contratista, senón tamén o presidente dixo que non hai problema, pois todo será irse un pouco máis rellenando a carretera municipal, non sei se ao final en 20 metros ou en 25,
é que dar un acceso como ten que quedar. O problema dos nenos, incluso 4 nenos que tiñan o transporte escolar, ao final arreglaron, senón o Concello hasta lles pagaría un taxi para ir durante estes 3 meses, 3 meses non, porque o cole empezou fai 15 días, pero durante estas 4 semanas non houve problema ningún, está arreglado. O entronque co Concello, eu como alcalde son o maior defensor do entronque da carretera municipal, que é o que me preocupa, non sei, considero que esta moción é un pouco a nivel de rogarlle ao presidente que acometa esos traballos e que queden o mellor realizados posibles. Eu creo que vai a quedar definitivamente ben, é o compromiso, eu non dubido para nada, como vostedes, da dirección de obra dos técnicos desta casa, que me parece que están facendo un traballo correcto e que creo que o demais é todo asumible. Con respecto ao paso da xente, unha pasarela, facer unha pasarela no río Chamoso, naquele tramo, estamos falando de 3-4 metros de profundidade, 6 metros de ancho, fazer unha pasarela para pasar durante un tempo que non molesta case aos veciños. Os que teñen actividade agraria deron o rodeo e non foron os que precisamente se queixaron. Os nenos teñen o problema solucionado e creo que eu non vexo esta disconformidade que vostedes presentan aquí cos veciños, nin esta preocupación tan grande. Houve un tempo que cando estivo aberto había 200 metros que tiñan baches, normal, pero a Diputación pouco a pouco, cada mes iba tapando esos baches, pero sempre se circulou pola ponte, exceptuando este mes e medio que se iniciaron os traballos da ponte, e agora, repito, estas 4 semanas, creo recordar que por parte da dirección, que son as que a ponte, digamos, para que maduren non vai estar aberto ao tráfico. Co cual, para min, isto casi ven a ser un absurdo. Nada máis. Moitas gracias. Señor Arias, segundo turno para o señor Castiñeira. Home, señor Arias, eu dende logo que non vou a discutir a súa capacidade como alcalde, porque además leva moitos anos e además ten a confianza dos seus veciños. Non vimos aquí a iso, vimos aquí e non traemos como un rabo porque entendemos que é suficientemente importante para que vostede dé aquí as explicacións que non lle deu aos veciños. E sabe que non lles deu aos veciños. Foi co presidente da Diputación e coa propia portavoz do voceiro visitar esa obra e sabendo que hai un problema, que hai 27 ou 30 veciños dese núcleo concreto de Outeiro, non foron capaces de ir a velos e visitalos e darlles razón. Sí que é certo que das cousas que puideron foron arranxando algunha delas e hai algún dos cambios. Outras, pois está claro que as molestias, non sei se... Eu estou seguro que a vostede que llo dixeron. Estou seguro que llo dixeron e que llo transmitiron. Pero si é ben certo que cando chegan ao Partido Popular é precisamente porque non se lles fixo caso. E simplemente, pois bueno, eu entendo que vostede na súa labor de membro do equipo de goberno e de alcalde, pois debería atender esas peticións. Non se supervisou ben o proxecto, nin por parte da Diputación, nin por parte do propio Concello. Estas cousas había que entendelas. Non pode ir un proxecto e iniciarse un proxecto, señor Castro, se non hai, para facer unha ponte, se non hai un permiso da conca hidrográfica. É que eso é de primeiro de administración, o sea, vostede confiará moito nos técnicos, pero lle digo, a súa voceira en Castroverde votou a favor desta moción, porque sabe que aí hai un problema con uns veciños e que hai que solucionalo. Se as nosas reivindicacións e todo isto sirven para que se faga ese traballo e quede o mellor posible, pois benvido sexa. Pero hai outras cousas que, pois evidentemente, esas molestias e todas esas circunstancias non van a poder ser. O que pedían os veciños era unha plataforma unha plataforma provisional que se podía facer de madeira, de obra, que iso vai no permiso de obra e non o compliquen tanto. Houbo meses nos que estuveron, e sobre todo no verán, que estuveron prácticamente incomunicados. Pero non yo digo eu, dicen os veciños. Dicen os veciños que tuveron que chegar á prensa a decir que estaban descontentos coa actuación da Diputación e do propio alcalde, porque precisamente non aproveitaron o día que foron para falar con eles, que sería o máis adecuado. Por iso chegamos aquí, pero chegamos aquí por culpa de vostedes. Pero, de verdad, yo digo que non vimos aquí a fiscalizar o seu traballo. Estou seguro que
Os veciños de Castroverde son sabios e saben o alcalde que teñen, e dende logo, pero si o que si queremos é que se fagan ben as cousas e que non se die o final a esa obra que leva moitos anos de retraso sin dar conta das solucións que propoñen os veciños. Gracias, presidente. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén. Sí, eu moi breve. Mire, señor Castiñeira, eu sei perfectamente o que votou a voceira do BNG en Castroverde e tamén sei perfectamente que esta non é exactamente a mesma moción e tamén sei que avanzou a situación dende que se debatió a moción en Castroverde, por o que lle digo que hai un compromiso, e non só un compromiso, sino a decisión desta Diputación de solucionar aqueles problemas que técnicamente son solucionables e, evidentemente, sendo alcalde de Castroverde, membro deste goberno, pois con máis peso aínda. Entón, a situación evolucionou e hai unha parte que non iba na súa moción ou polo que teño entendido na que presentaron en Castroverde, que é a pasarela peonil, que vostede reduce a que se pode incluir no permiso de obra, e eu digolle que non. Según me decía que non se pode facer unha obra sin permiso da Confederación, non se pode facer unha pasarela peonil por riba dun río, non é como saltar cando se fai unha obra no casco urbano, saltar unha acera que estamos falando de cruzar un río. Eso é casi unha obra máis e o coste sería elevadísimo e a tramitación de meses. Entón, eu creo que hai que pedir cousas que sean posibles e esta, o meu humilde opinión, creo que posible, pero na balanza de o que costaría tanto en recursos económicos como administrativos, home, non parece razoable. Máis razoable que as obras vayan todo dilixentes que podan ser. Por lo tanto, ningunha contradición, porque non é nin está no mesmo punto a situación, nin é a mesma moción, e volvo a decir o mesmo, hai que pedir cousas que sean realizables. Moitas gracias. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, señor Arias. Sí, mire, é chocante cando ali un veciño que pasaba dun prado a outro, é unha anécdota que lavou nun amieiro un tablón, e depois puxo outra e pasaba por el, non? Entonces chegou o coordinador de Seguridade e Saúde e puxo a valla para lá, porque se alá ti corrías vos non. Entonces, preguntado canto costaría facer unha pasarela con unha profundidade de 4 metros, 6 metros de largo, eu creo que costaba máis ou menos como facer a carretera municipal toda a feito, casi. É dicir, hai que falar de cousas sensatas. Mire, eu vou a dicir que a ponte vai quedar moi ben, que o acceso ao Concello, que é o que me preocupa, o acceso municipal ao Concello, do núcleo do Outeiro, que vai perpendicular, mire, queda no mesmo sitio que estaba. Antes había unha pendiente máis pequena, agora pode quedar unha pendiente máis grande, pero pode quedar igual, indo atrás ao camiño, arreglando, que vai arreglar a Diputación. E mire, había un ángulo de giro de 3 metros. Na ponte da carretera de Diputación, cando nos cruzábamos dous coches, a veces, bueno, paraba un para pasar outro. Agora queda un ángulo de giro de 8 metros na carretera municipal. Co cual, é dicir, todo vai a quedar mellorado. E o entronque da carretera municipal vai quedar incluso mellor. Haberá que arreglar un pouco máis largo para que a pendiente quede supeditada e nada máis. E todas as molestias dunha obra, eu non sei onde as encontraron, porque os veciños entenderon que eses tablós non se podían poñer. E ustedes piden unha pasarela peonil, que ten que ter unha autorización da Confederación Hidrográfica, que costa moito diñeiro facela, máis casi que a outra ponte. E non vale poñer unhos tablós para que pasa xente, ustedes contañes eso. Eu expliqueillos, e o director técnico das obras lle lo explicou. Mire, fun co presidente, con Pilar García Porto, e non considerei nin de tanta importancia ir aquelo. Xa fomos. Foi o alcalde, foi o director de obra e con todos os veciños e lo explicamos. Despois foron vostedes, pois bueno, a azuzar un pouquiño a algúns, que a min pareceme correcto, e é normal. É unha zona así, eu que sei, unha zona fría que teñen vostedes que potenciar. Eu que queren que lles diga. Para facer as listas municipales nesa zona, nesa mesa, tuveron que levar a 9 persoas, da mesma zona, pois eu comprendo. Eu comprendo que teñen vostedes que traballar, pero hai que enterarse do que se fai e non traer unha moción deste tipo aquí. Que os resultados pois foron os que foron, claro. É o que hai. Pero eu sinto moito dicirlo, pero é a vida, é así. Non hai ningún problema. E o máis preocupado da carretera municipal non son os veciños, voullelo dicir, é o alcalde. Eso, dígollelo así. Co cual é que isto é un absurdo.
Roguen ao presidente, traigan cousas que valgan a pena por Castroverde, ou de verdad. Hai aquí algún diputado que coincidiu conmigo fai 16 anos que votaban contra da construcción das piscinas, e máis tiñamos os permisos todos. Traigan vostedes algunha cousa constructiva para Castroverde. Moitas gracias, señor Arias. E xa un turno de peche. Señor Castiñeira, un minuto. Bueno, pois sí, para vostede, señor Arias, é unha broma. 30 veciños afectados no núcleo de Outeiro, pois é unha broma. Si lles fan unha nota de prensa solicitando a axuda e a mediación e vostedes non lle fan caso, se fan unha visita a unha obra e vostedes pois non van ali, pois estupendamente. Sempre hai tempo de empeorar, tamén yo digo, non se faga tantas ilusións que eu fun alcalde e quizás coa súa confianza despois fun para a oposición, o sea que nese caso non se preocupe. Pero nós non imos a traballar nese sentido políticamente, cada un terá que facer o que queira. O que vimos aquí é a plasmar unha realidade que é unha obra mal feita, que levou moitísimo tempo de retraso, vostede o sabe, e que non se asumiron ningunhas responsabilidades nese tipo. É que se está improvisando, que non se pediron permisos á Confederación Hidrográfica, que están facendo obras no río moito máis complexas e melloras desa obra que non viña no proxecto, moito máis caras que a propia pasarela provisional, é que se causaron molestias. Gracias, señor Castiñeira. Si para vostede iso é de broma e de gracia para rematar a súa interpretación, intervención, gracias. Gracias, señor Castiñeira. Ben, pois damos por rematado o debate deste asunto e sometemos a votación. Así que votos a favor da iniciativa do Partido Popular sobre Outeiro. 12 votos a favor. Votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada a iniciativa. Pasamos ao punto número 10, que é outra moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar a entidade pública empresaria do suelo, SEPES, e a Sociedade de Suelo Empresarial del Atlántico, SL, OSEA, e poñer en marcha un programa de incentivos para favorecer a implantación empresarial nos parques industriales que promoven na provincia de Lugo. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don José Antonio García. Bos días a todos, moitas gracias, señor presidente. Bueno, o Grupo Provincial do Partido Popular con esta iniciativa creo que quere instar a corrixir unha situación que se dá nesta provincia e que creemos que é absolutamente inxusta e que non é boa para a provincia. Pero como precisamente creemos que para iso estamos aquí, este é o motivo da presentación de dita moción. Ao longo deste pleno, como nos anteriores, creo que está de máis que de manifesto a situación na que se atopa esta provincia, na que se atopa todo o Estado e esta autonomía, que é a situación dunha pandemia sanitaria que está ameazando claramente xa non só a saúde das persoas, que lóxicamente é o primeiro, senón de forma moi clara tamén a economía do futuro e os anos que nos quedan por vir de forma vindeira. Por lo tanto, creemos que deben xa optarse debemos optar a instar medidas que, lóxicamente, aposten polo tecido industrial, polo tecido económico desta provincia e por facilitar a menor destrucción de empreo posible, por axudar as empresas a instalarse nesta provincia, nos distintos polígonos empresariales que temos, en definitiva, por corrixir realmente o rumbo dunha economía que neste momento camiña hacia anos escuros. A situación da provincia de Lugo con respecto á economía no ámbito do asentamento de empresas ten unha problemática que temos claramente definida, que o solo industrial do que depende o asentamento de ditas empresas nesta provincia depende basicamente de 3 administracións, o propio Estado, a través das súas do Ministerio de Fomento e das dúas sociedades promotoras de solo público, que son SEPES e SEA, a Xunta de Galicia, a través da empresa pública Xestur, e a Deputación Provincial de Lugo, anteriormente xestionada por Suplusa, e agora mesmo sen xestión ninguna.
Por lo tanto, creemos que deben, analizado este panorama, creemos que deben tomarse medidas con respecto á situación na que se atopa a provincia. Por un lado, está claro, e analizando a casuística da venta de parcelas en toda a provincia, está claro que existen unhas zonas desta provincia, uns concellos, nos cais o solo industrial está carísimo. Está fora da posibilidade de implantarse empresas e, de feito, a experiencia dos últimos anos parece claramente comprobar que, efectivamente, eses polígonos están atrancados. Básicamente, estes polígonos industriais son os que se asentan en 5 concellos desta provincia, en Ribadeo, en Sarria, en Monforte, en Rábade e Mondoñedo, xa que os cinco polígonos dependen das dúas sociedades estatais, a SEPES e a SEA. Consideramos que, lóxicamente, o análisis do precio das parcelas nestes polígonos está por riba do doble da media na que está os polígonos de xestura, é dicir, dos polígonos que promove a Xunta de Galicia. Por lo tanto, creemos que debemos instar ao Ministerio, a través das súas sociedades interpostas, para que se solucione esta situación. Esta situación, aparte dun análisis, lóxicamente, económico dos polígonos, hai detrás dela un análisis político, que é a vontade da Xunta de Galicia, a través de Xestur, nos últimos anos, de apostar polo asentamento das empresas nos concellos da provincia de Lugo e, de forma clara, pola bonificación na metade do precio na instalación nos seus polígonos. Isto fai que Xestur este ofrecendo solo na provincia de Lugo a prácticamente a metade de precio que o Estado. Está claro que isto conleva que para os concellos nos que están instalados os polígonos estatais existe un problema de competitividade absolutamente claro. Por todo isto, agrávase aínda máis por a situación na que se atopa os polígonos da provincia de Lugo correspondentes a esta Deputación, xa que todos sabemos a decisión que iba incluída no Pacto de Goberno na actual legislatura de liquidar a entidade Suplusa e que a día de hoxe está por parte desta Deputación sin dar vamos para o segundo ano de legislatura, sin dar ningún tipo de solución aos compromisos que tiña esta Deputación, anteriormente Suplusa, para instalar ditos polígonos. Por lo tanto, nesta moción, basicamente, o que solicitamos é eso. Por un lado, que todos aqueles polígonos industriais desta provincia que dependen do Estado adapten e tomen as decisións correspondentes para adaptar o seu precio aos mesmos parámetros que está usando a Xunta de Galicia, que consideramos que, neste sentido, dende logo, está apostando claramente pola implantación industrial e empresarial nesta provincia. Por lo tanto, creemos que o Estado e as dúas sociedades interpostas deben adaptar neses precios as bonificacións que está realizando Xestur e a Xunta de Galicia, que conleva unha maior flexibilidade, lóxicamente, nas condicións de adquisición desas parcelas e no precio final das mesmas. Creemos, sin duda, que esta é unha das cuestións máis importantes que ten que resolver o tecido empresarial desta provincia. Por lo tanto, deberíamos facer fincapé nesta situación. E tamén exiximos, ao mesmo tempo, que a Deputación Provincial, nese pacto de legislatura que vostedes firmaron, lle dé unha solución aos compromisos atrancados durante máis dun ano coa extinción de Suplusa, que, por certo, non está cumplindo nada do que se dixo. Falábase de que se extinguía Suplusa basicamente para forrar e para adelgazar esta Deputación e para os nosos intentos innumerables de saber o que lle está costando a xestión da nova empresa que vostedes contrataron para levar a cabo traballos que antes facía Suplusa, nada sabemos. Eso sí, os únicos parámetros que realmente coñecemos é o custo, que está sendo moi superior ao que existía antes. Por lo tanto, creemos que é unha medida importante en tempos difíciles e que así o debíamos instar ás sociedades dependentes do Ministerio de Fomento. Moitas gracias, señor García. Para fixar a posición do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a doña Mónica. Moitas grazas, señor presidente. Señor García, vostede é liquidador na entidade Suplusa, porque dá a entender que non sabe ou non é coñecedor de nada do que ali se fala e do que ali se xestiona. É un pouco sorprendente esas afirmacións que vostede acaba de facer. Mire, eu centrándome na moción que presenta hoxe, e lendo, a verdade é que eu teño a sensación de que a persoa que a escribiu se liou un pouquiño, nada máis. Creo que teñen que aclarar e, sobre todo, aclararse o que queren plantexar con esta moción. Se o que buscan con ela é que tanto a entidade pública empresarial de suelos, SEPES,
como que a Sociedade Suelo Empresarial de Atlántico, SEA, poñan en marcha un programa de incentivos para favorecer a implantación empresarial nos parques industriais que promoven a provincia de Lugo, tal e como aparece no título e tal como desenvolven na exposición de motivos, non teña ninguna dúbida de que o noso grupo vai apoiar ese punto. Dirixirnos a estas entidades, que, tamén lle lembro que están participadas polo Estado no caso dos EPEs e están participadas polo Estado máis pola Xunta de Galicia no caso do SEA. Pois entendemos que dirixirnos a estas entidades debería ser algo lóxico e obvio, non? Si queremos intentar conseguir que todos estes polígonos efectivamente se desenvolvan e isto revirta na creación de emprego e na creación de tecido económico nestes concellos. Son polígonos, e falolle desde a experiencia que temos en Ribadeo, que non teñen moita demanda, ou prácticamente nula, non? Basicamente porque teñen unha escasa competitividade vía prezos con respecto a outras infraestructuras semellantes que están en zonas próximas, non? E entendemos que efectivamente é necesario facer algún tipo de rebaixa ou levar a cabo algún tipo de acción para corregir estas diferenzas, non? Eu contolle a experiencia de Ribadeo, que ten un polígono que é de SEPES, e ali, no meu concello, levamos intentando explicar esta situación xa desde o ano 2017. Nese ano 2017, por certo, gobernaba o Estado español Mariano Rajoy, podíamos explicarlle esta situación do polígono á directora dos EPEs daquela, a Lucía Molares. Esta persoa, esta directora dos EPEs naquel momento, entendeu perfectamente os argumentos que ali lle dixemos e comprometeuse a buscar unha saída para esta situación, mais a realidade non foi así. Logo, ao ano seguinte, xa con Pedro Sánchez no goberno, desde Ribadeo, o alcalde puido manter unha nova entrevista co novo director dos EPEs, con Alejandro Soler, que igualmente comprendeu a situación do polígono naquel momento, se comprometeu a buscar unha saída esperanzadora para a súa situación, pero a realidade tampouco foi así. Pero, si na Mariña somos bastante teimudos e este ano 2020, aproveitando o cambio de dirección dos EPEs, voltamos a pedirlle ao novo director, a Lucrecia Fernández, unha entrevista para voltar a explicarlle esta situación do polígono. E como lle decía e lle reitero, si isto que pretenden con esta moción, evidentemente o noso apoio van a ter, porque na dirección na que estamos a traballar e na que levamos traballando moito tempo desde o noso grupo político. Mais o que non acabamos de entender é o segundo punto dos acordos da moción, porque nada ten que ver cos motivos expostos. E eu que lle pido que non lo explique, porque incluyen ese punto cando nin no título nin na exposición de motivos se fai referencia a ese acordo. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mónica. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores deputados e señoras deputadas. A verdade é que sorprende que na parte expositiva desta moción se fale de precios caros ou baratos, pero non se ofrezca ningún solo dato, nin ningunha sola cifra. Supoño que non ofrecen estes datos porque o fracaso de política de solo industrial da Xunta, exemplificada por Xestur, lle aconsella non dalos. Sorprende tamén que diga que a Xunta vai polo bo camiño cando a política de solo industrial da Xunta reflicte no baleiro precisamente das parcelas de Xestur, o baleiro da súa política de industrialización. Pero con datos obxectivos e falando de prezos, podemos observar, por exemplo, que o Suelo Empresarial del Atlántico ten parcelas disponibles no polígono industrial de Monforte
a un prezo de 19,5 euros metro cadrado. Así figura o dato na propia web de SEA, que conta con un buscador de parcelas por precio de o metro cadrado. Cando un acude á web de Xestur, esta información non está disponible, ten que facer as divisións parcela a parcela. En canto que se refire ao Porto Seco, Xestur ten parcelas a 33,5 euros o metro cadrado, a 26 ou a 25. Así que non sei se hai un erro nas cifras que manexan vostedes ou se é que de repente tamén se vai a formular aquí que lle pidamos a Xestur unha mellora nas súas tarifas e na súa xestión. Unha xestión que lle ven custando aos galegos millóns de euros e que mantén sen saída moitos metros cadrados de solo industrial no noso país. Por certo, este dato pode ser inexacto porque Xestur non ofrece datos do total de solo do que dispón sin uso e hai que ir sumando para ver o que ocorre. Os problemas da implantación de industrias en Galicia non son os precios do solo industrial da SEA ou dos EPES. No ano 2018, no que os fluxos de inversión estranxeira directa en España alcanzan o seu máximo histórico, Galicia perdeu un 41,6% dese investimento, situándose na quinta comunidade autónoma pola cola, captando tan só 65 millóns de euros dos 46.828 millóns que se captaron no Estado español. Veñen vostedes hoxe a preocuparse polo prezo de solo en 5 polígonos que SEA e SEPES teñen na nosa provincia. Non deixa de ser curioso o seu orden de prioridades. Poderían vir preocuparse pola xestión dos moitos milleiros de metros mortos de Xestur. E mellor aínda, podían vir aquí para pedirlle a Feijóo e ao Conselleiro de Industria que presenten o plan de industrialización para a provincia e para Galicia. Dende o noso grupo entendemos que non é o momento de plantexar este tipo de cuestións. É polo que presentamos unha emenda conxuntamente co BNG de adicción e de supresión, na que plantexamos engadir no primeiro punto do acordo os polígonos industriais de Xestur e suprimir o segundo punto, dado que Suplusa está nestes momentos en liquidación e mentras non conclúa o procedemento e se incorporen os bens á Deputación, non procede a abordar esta cuestión. Por esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor García, ten usted un segundo turno. Bueno, eu creo que claramente definiría como distintas as contestacións que deron os dos grupos do Goberno con respecto a este tema. Por un lado, con respecto ao BNG, hai que recoñecer que a representante do Concello de Ribadeo recoñece o problema. De feito, Ribadeo leva pelexando co Goberno anterior e con este tempo, por o cual xa estamos máis cerca de que existe un problema. A decepción, a contestación do Partido Socialista é altamente decepcionante para esta provincia. Acabar dicindo que este non é un momento para plantear o futuro dos asentamentos e do emprego nesta provincia, pois decata un pouco o que sirven vostedes, que para absolutamente nada. Aquí todo é culpa de Feijóo e o que non é culpa de Feijóo é culpa de Rajoy. O Goberno de España non ten ningún problema ni ningunha competencia nesta provincia, igual que vostedes mesmos, que tampouco teñen ningunha. Entón, atopámonos con unha emenda que acaban de presentar que é realmente alucinante. O sea, mentras este grupo o que pide a SEPES e a SEA é que aplique nos seus polígonos exactamente a bonificación do 50% que fai Xestur, vostedes queren que incluamos a Xestur, que precisamente é o espello que nos queremos parecer. Precisamente. Non poñemos datos, non porque os descoñezcamos, señora deputada, senón porque realmente non fai falta. Con analizar absolutamente todas as parcelas que están á venta nesta provincia, ve co precio das parcelas medio de Xestur está entre os 30 e 40 euros. Mentras que, por exemplo, en Sarria se vai a iniciar unha segunda fase de urbanización e SEPES pide a máis de 70, ou iso xa é o que está filtrado no noso Concello. Se vostede o que quere poñer é o exemplo de Monforte, que di que é un polígono estatal e que vende a 19 euros, tamén nos vale ese precio para toda a provincia. Por suposto, non hai ningún problema.
Pero o que teñen que darse conta é que realmente esta Deputación non está contestando a nada, non está asumindo ningún tipo de competencia na situación na que estamos. E a provincia non se pode permitir isto. Oiga, si nos, con respecto ao segundo punto, o que pedimos é que esta Deputación continúe cos compromisos industriais e de creación de emprego que tiña o goberno anterior, que era do mesmo signo político, creo entender. Mentres vostedes, cando tomaron a decisión de eliminar Suplusa, non lle deron solución de continuidade aos problemas que estaba enfocando Suplusa. Falaron dun criterio económico que resulta ser absolutamente falso, e cando realmente sepamos o que está constando, por exemplo, Traxa, para facer as mesmas funcións que facía antes Suplusa, verán o inservible da súa decisión. Por lo tanto, por suposto, non entendemos esta emenda ni na aceptamos. Nós temos moi claro o que queremos. Queremos que o solo industrial nos concellos que dependen do Estado sexa, na media, o mismo co solo industrial promovido por a Xunta de Galicia, cunha decisión política clara, a bonificación do 50% do custe do mesmo. Moitas gracias. Doña Mónica, ten o segundo turno. Sí, mire, eu reitero o que lle dixen antes na miña primeira intervención. O segundo punto, que non me explica exactamente por que o meten aí con calzador, cando na exposición de motivos e no título non fan referencia a iso e, sin embargo, aparece nos acordos, a verdade é que sigo sen entender o que pretenden con iso. Non sei se é unha cuestión de disonancia cognitiva ou se hai algunha outra vontade nese aspecto, non o sei. Eu, como lle decía, reiterolle, o segundo punto do acordo que vostedes plantexan, eu entendo que, por un lado, non ten nada que ver ca moción e, por outro lado, incluso está mal plantexado técnicamente, é a miña opinión. Desde o noso grupo entendemos que se queren plantexar ese acordo, están evidentemente teñen disponibilidade para facelo, pero terán que facer unha moción específica e coherente explicando os motivos que os levan para buscar ese acordo ou non deste pleno nese asunto. E de todos os xeitos, vostede, ao igual que a min, é liquidador de Suplusa, co que ten un espazo e ten un tempo para plantexar este tipo de propostas, que son as reunións de Suplusa que facemos con certa periodicidade e, de ser o caso, no pleno de disolución cando se celebre. E a toda agora, corríxame se me equivoco, nas reunións de Suplusa nada dixo sobre este asunto. Entón, vostede saberá. Eu volvo a decir, desde o noso grupo entendemos que este segundo punto se ten que retirar e darlle a forma correcta para ser debatido nunha moción independente e coherente. Se o manteñen, votaremos en contra desta moción por esa falta de coherencia e se o retiran, apoiaremos o primeiro punto porque estamos de acordo co que ali plantexa. Nada máis. Moitas gracias, doña Mónica. Agora ten o segundo turno, doña Mayra, polo Grupo Socialista. Moitas gracias. Mire, vostede estivo aquí no pasado mandato e sabe perfectamente quen gobernaba Suplusa, que era precisamente o Partido Popular con Manolo Martínez. Ao igual que dice a compañeira do BNG, vostedes na exposición de motivos non dixeron absolutamente nada, nin fixeron referencia, e vostede está na comisión liquidadora de Suplusa, que, por certo, tamén esa decisión se adoptou con un acordo por unanimidade de todos os grupos políticos. Entendemos que, mentres que esteña neste procedimento de liquidación, non corresponde abordar este tipo de cuestións. Eu creo que cada cousa ten que ser no seu momento. Creo que se está facendo un traballo riguroso e serio para facer canto antes a súa liquidación e, pola outra banda, se tanto lles preocupa favorecer a implantación industrial na nosa provincia, entendo que tampouco non habería ningún inconvinte en incluir o que nós pedimos nese primeiro apartado, que se inclúan tamén os polígonos industriais de Xastur e, por outra banda, mentras que dure ese proceso de liquidación e non se conclúan, suprimir o que piden vostedes no segundo apartado, salvo que teñan outras intencións que nós desde aquí descoñecemos, porque, repito, non aparece
nada deso na exposición de motivos, pois non lle vexo ningún inconvinte para que non poida salir un acordo unánime con estas modificacións que plantexamos conxuntamente dentro do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. E xa para rematar o debate, ten a palabra turno de peche, un minuto, señor García. Delle voz. Resulta altamente decepcionante as súas contestacións ya deste Goberno. Intentan confundir a función da Comisión Liquidadora coas declaracións políticas que asume este Pleno en corporación provincial. Primeiro, decirlles, engadir no punto primeiro os polígonos industriais de Xestur non ten sentido, porque o que estamos pedindo é que se aplica a bonificación do 50% no precio final das parcelas como fai Xestur. Como vamos a incluir os que queremos imitar? A ver si somos un pouco serios. Segundo, o gran problema que lles cree é o punto segundo, porque dicen que somos liquidadores. Precisamente, na Comisión Liquidadora estáse facendo unha función técnica de liquidación dunha sociedade. Non se están tomando decisións políticas como é a que aquí se pide. E dicen que non poden apoiar o segundo punto, que a Deputación manteña os compromisos con solo industrial que había nesta provincia. Oiga, é que iso xa o fixeron. Xa o fixeron en varios plenos. E, dende logo, xa o fixeron cando xustificaron a súa decisión de eliminar Suplusa, que dixeron claramente que esta Deputación iba a manter todos os compromisos industriais que había nesta provincia, o cual agora parece que se está creando un grave problema porque realmente e efectivamente esta provincia leva un ano e medio atrancada industrial e empresarialmente. Moitas gracias, señor García. Non me quedou claro se vostede acepta a emenda ou non. Que non me quedou claro se non acepta a emenda, por lo tanto, sometemos a votación a iniciativa nos términos no que está redactada. Moi ben, pois entonces sometemos a votación. Votos a favor da moción do Partido Popular? 12 votos a favor, votos en contra? 13 votos en contra, queda... Perdón? Señora secretaria, falta un... Gracias. Entonces, a efectos formales, hai unha abstención. Sí. É unha abstención técnica, pero é unha abstención. Porque forma parte do pleno, por tanto, é unha abstención. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos ao punto número 11, que é dación de conta dos informes do segundo trimestre de 2020 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo e da Sociedade Urbanística Provincial e do Consorcio Provincial de Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo. Punto número 12, dación de conta da información económica da Deputación de Lugo a 30 de xuño de 2020. Punto número 13, dación de conta do informe da avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira de 30 de xuño de 2020 e previsións para o 31 de decembro de 2020. Punto número 14, dación de conta da resolución da Presidencia sobre concesión de réxime de dedicación exclusiva ao deputado provincial don José Antonio García López. Punto número 15, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante os meses de xullo e agosto de 2020. Punto número 16, comunicacións de presidencia, que non hai ninguna. E, antes de rogos e preguntas, está presentada unha moción de urxencia que temos que someter a votación para incluíla no orden do día do pleno e poder ser debatida. Así que vamos a someter a votación a urxencia desta proposta. Así que, votos a favor. 24. Sí, 24, sí, falta unha persona. 24 votos a favor. Bueno, unanimidade dos presentes. É unha abstención técnica. Ben, pois... Para expoñer esta iniciativa no nome do Goberno, ten a palabra a doña Pilar García Porto.
Gracias, señor presidente. Como todos sabemos, e ademais foi público e notorio, porque así o fixeron constar os pais dos alumnos e alumnas de secundaria que teñen que desplazarse dende Portomarín ata Lugo, a falta de previsión da Xunta de Galicia, que non activou políticas para desenvolver desde a Consellería de Educación vinculadas ao inicio do curso escolar que facilitaran a conciliación da vida familiar e escolar, pois puxo nunha situación complicada a moitas familias que teñen que desplazarse dende concellos próximos a Lugo para traer os seus fillos, sobre todo para aqueles que están en horario de tarde. A imprevisión foi absoluta por parte da Xunta de Galicia. Houbo moitísimas dudas, empezando polas distancias de seguridade, a situación que se xerou no inicio do curso escolar cos comedores, a tardanza en contratar profesorado de apoio, son só exemplos de ata onde puido chegar a confusión. Últimamente, nesta provincia, fomos testemunhas como moitos alumnos tiñan que incorporarse en horario de tarde. E o problema non é que teñan que incorporarse en horario de tarde, que é algo que pode entender todo o mundo, porque a masificación non está recomendada e as aulas contemplaban unha ratio de alumnos que hoxe en día non sería segura na loita contra o COVID. Pero o que sí é certo é que dende fai anos estamos vivindo políticas de recurtes por parte da Xunta de Galicia para o noso medio rural. Fai un momento falábamos neste mesmo pleno do que acontecía coa sanidade. Temos falado moito do que ten acontecido coa educación tamén nesta provincia. E temos falado tamén do que pasou co transporte público. En moitos concellos rurais viron recortadas as liñas de transporte público que os unían coa capital xa fai anos. Reclamouse tamén no seno deste pleno, nalgúnha ocasión, que esas liñas de autobús debían de manter os horarios porque son importantes para desplazarse a facer xestións administrativas, para desplazarse para acudir ao médico, como pode ser o ULA, porque son importantes para os alumnos e alumnas que teñen que acudir ás clases de secundaria e porque son importantes tamén para os universitarios. E agora, eso que viñamos reclamando e ante a imprevisión das dúas consellerías implicadas nesta cuestión, pois nos trae a situación na que estamos, a que as nais e pais, significadamente as de Portomarín, porque foron as que tomaron pois o testigo neste caso, pero moitas máis familias son as afectadas, se ven nunha situación complicada para poder enviar aos seus nenos a cursar os estudios. Isto, ademais, pon nunha situación difícil aos nenos, porque a verdade é que xa non son iguais os que acuden en horario de mañá e os que acuden en horario de tarde. Donde está a atención ás actividades extraescolares? Como se compatibiliza eso con algunha formación extraescolar que estaban recibindo os alumnos en secundaria que habitualmente se impartía polas tardes? En definitiva, e o máis problemático é como fan as familias para conciliar os desplazamentos dos seus fillos ata a capital e que poidan acudir ás clases en igualdade de condicións que o fan os alumnos que veñen pola mañá. Pois simplemente o teñen moi complicado, porque non hai autobuses. Ou ben mandan os pequenos pola mañá para que boten toda a mañá en Lugo, acudan ás clases pola tarde e cheguen á noite, ben entrada a noite, no entorno das 10 ou 10 e pico da noite, ás súas casas, ou teñen que prescindir de traballar para poder desplazarse e traer os seus nenos e nenas a Lugo a que cursen estudios. As nais e pais deste concello, neste caso Portomarín, se puxeron en contacto coa Xunta de Galicia, se puxeron en contacto co Concello de Portomarín e tamén se puxeron en contacto coa Diputación de Lugo. Aquí recibímolos a semana pasada e nos contaron esta problemática. Eles non queren dádivas, non queren que ninguén lles dé cartos ou lles pague un transporte gratuito. Simplemente reclaman o que reclamamos todos no rural, servicios. O que queren son horarios de autobús que permitan desplazarse a Lugo con certa fluidez e compatibilizar, neste caso, o horario escolar. A min constame que despois desa xuntanza que mantivemos con estes pais e máis, o presidente, persoalmente, chamou o delegado da Xunta de Galicia, que tamén mantivo conversas cos pais e coas nais, e que dixo que estaba facendo o esforzo suficiente para que isto tivera solución. Se lle comunicou que desde aquí tiñamos un compromiso para sacar adiante unha solución para esta problemática que teñen alumnos e alumnas de Lugo e o seu entorno,
e dixo que seguramente habería unha solución próxima, que se estaba intentando. As nais nos comunicaron que elas non ian a ceder no seu empeño mentras non houbera unha comunicación oficial por parte da Xunta de Galicia. Nos pedían a implicación. E iso é o que fixemos os dous grupos de goberno, traer ata aquí esta moción para que a Xunta de Galicia revise de xeito inmediato o impacto social que ten ese horario de tarde nas clases de secundaria e o trastorno que ocasiona as familias, e que no caso de que sexa imprescindible ter algún grupo de clases pola tarde, se analice a residencia dos alumnos, se habiliten as rutas de transporte público necesarias adaptadas a ese horario, que faciliten, en definitiva, o acceso dos estudiantes á educación en situación de igualdade, con indiferencia do lugar donde vivan. Creemos que é de recibo que se lle dé unha solución axeitada e rápida a esta problemática. En este preciso momento, constame que as nais e os pais, neste caso de Portomarín, e polo tanto seguramente o resto tamén, non teñen solución oficial ao respecto. De aí que manteñamos a moción e reclamemos con estes dous puntos de acordo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Por parte do Grupo do Partido Popular, ten a palabra don José Antonio García. Bueno, con respecto a esta situación, nós non vamos facer o que acaban de facer vostedes. Vostedes acaban de dar a espalda ás empresas desta provincia, os polígonos industriales do Estado que hai nesta provincia, e, en definitiva, a provincia de Lugo. Pero nós non vamos facer, vamos a apoiar esta moción, aínda que é moi cuestionable todo o que acaba de decir, señora Porto. En primeiro lugar, fala de mala xestión e improvisación da Xunta. Acaso non sabe que fai non máis dun mes o Ministerio de Educación en España todavía non tiña ningún protocolo para o inicio do curso nesa concurrencia de competencias que ten cas comunidades autónomas? Por que non fala logo da señora ministra, que nada lle dixo ás comunidades de como había que empezar? Estamos nunha situación realmente difícil e cambiante, na cal falar desa improvisación e mala xestión desde fai meses que tiña que estar resolto isto. Pero están vostedes na vida real. Non saben que se están cambiando moitas das situacións reais, diarias das persoas cada 15 días? A que se refiren? Despois, falan de que efectivamente os pais e as nais, porque non é só no Concello de Portomarín, hai outros concellos que estaban afectados, con familias afectadas, en Guntín, en Castroverde, noutra serie de concellos desta provincia, e todos se atopan con ese problema, efectivamente. Pero dicen que os pais que se dirixiron ás tres administracións. Pois claro que sí. E sabe quen vai a resolver esta situación? A Xunta de Galicia. Claro, sí, xa sei que vostedes non sirven para nada, que non teñen competencia en nada. Deixeme acabar, señora Barda. Sabe por que vai a resolver? Non sei se sabe, usted dirá, porque creo que yo dixo o señor presidente o alcalde de Portomarín, que lle iba a entregar o libro de competencias a través do Estatuto de Autonomía. É certo que non é obrigatorio legalmente por parte da Xunta de Galicia o transporte escolar dos alumnos de secundaria, debió saber tamén. Se a Xunta de Galicia tirara de lei, o mellor tampouco era competente. Se fixera o que fan vostedes aquí, se o fixera, igual tampouco era competente, porque non é obrigatorio ese transporte. Sin embargo, non o fixo. Reunirse cas empresas de transporte está publicado ou está a publicarse porque esta modificación desta situación de última hora conleva a modificar os transportes, as líneas e as paradas convencionales de todo o transporte público de Galicia. Nos afectar nestas líneas. Por exemplo, non sei se sabe vostede que ca modernización do transporte público de Galicia, por exemplo, estes nenos teñen, ou estes xóvenes teñen dereito a ese transporte gratuito a través da tarxeta xoven, senón antes non a tiñan. A única administración que está resolvendo os problemas de Galicia é a Xunta de Galicia, por moito que lles pese. Vostedes aquí levamos todo o pleno dicindo mal que fai Feijóo todo. Exactamente igual que decían antes das eleccións. O pobo falou, pero vostedes siguen o seu aire. Así lles vai. Así lle vai e así nos vai tristemente a todos. Mire, das tres administracións que falaron os pais, a única que non resolveu nada foi a Deputación Provincial de Lugo. Cando os pais e as nais falaron que a Xunta de Galicia reunixe cas empresas de transporte, está disposta a modificar os horarios dos autobuses para que ningún alumno se quede sen ese transporte gratuito, que antes non o era, porque non é obrigatorio.
O Concello de Portomarín, a través do seu alcalde, o primeiro que fixo, mire, o alcalde sí que pode dicir que eso non era competencia del, pero calquer cousa que lle pasa a unha familia do seu concello é competencia do concello. E sabe que fixo? Ofrecer a cofinanciación dese servicio a esta Deputación, poñendo o Concello de Portomarín, un concello pequeno, a metade da financiación do servicio, mentre non se resolvera de outra maneira. Sabe que lle dixeron vostedes? Que non eran competentes. Vostedes están aquí para nada. En este caso o mismo. Cales son as competencias da Deputación? Díganoslas según a lei. Só conhecemos unha competencia constitucional das deputacións, que é axudar os concellos, particularmente os menores, os que teñen menos de 20.000 habitantes, que nesta provincia son todos menos a capital. Se esa é a única súa competencia, deixen de decir que non son competentes en nada, porque se non son competentes en nada, cerren esta casa e márchense para as súas casas, porque vostedes non asumen ninguna competencia en nada. Por certo, estamos ante un problema vinculado directamente á situación de pandemia e do COVID. Por certo, en maio, en abril, vostedes presumiron de que habían implantado máis de 3 millóns de euros para axudar os concellos. Onde están? Que lles fixeron? Querémoslo saber, no próximo pleno falaremos deso. Onde están eses 3 millóns de euros que iban a axudar os concellos pequenos a resolver os problemas directos que tuveran que ver co COVID, como esta situación? Ningunha resposta. A súa resposta é que todo é culpa de Feijóo. Oigan, mire, se falaran antes, pero hai 15 días que votaron os galegos. Sexan un pouco modestos, que a xente non é tonta. A xestión autonómica do presidente da Xunta de Galicia xa a evaluaron os galegos, que a maioría absoluta máis grande dos últimos anos. Vostedes están noutra historia, vostedes non son competentes de nada, vostedes non están para nada, e vostedes nada lles preocupa. Eso sí, o único que lle dixeron os pais é que iban a traer este pleno para atacar a Xunta. Pensa que iso lles vale. Mentras Concello e Xunta buscan solucións, a súa solución é traer isto. Axudaron en algo? Sirven para algo? Cales son as competencias que marca a lei para esta Deputación? Defínanas, díganas. E se non teñen ningunhas, márchense para casa. Moitas gracias, don José Antonio. O único que lle quero decir é que igual tardamos un pouquiño en pechar a porta. Igual tardamos un pouquiño. Tranquilo, non se preocupe. Ben, polo grupo do BNG ten a palabra a doña Maite. Falou o señor García, falou, pero non dixo nada. É máis, sigue na línea do Partido Popular, poñéndonos os exemplos do que outros fan ante a incompetencia de que eles non fagan nada. Ben, é un bon sistema. Miren vostedes, eu tuve unha oportunidade outro día de xuntarme con estas nais, unhas nais preocupadas, unhas nais que están pedindo que queren seguir a vivir no rural. Lembren, señor García, Galiza, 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 rural, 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 do señor Feixóo. A Galicia do Partido Popular, esa que é Galicia, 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 está desaparecendo pola non súa política, pola non súa xestión. Este é un paso máis. Impedir que os rapaces e as rapazas do rural poidan acceder a uns estudos secundarios na mesma condicións, nas mesmas garantías que se viviran nunha vila grande ou nunha cidade. Non é competencia da Xunta de Galiza. Non é competencia. É competencia do Espírito Santo. Mire, as mesmas máis, estas de Portomarín, hoxe mesmo dicen que non entenden como os peregrinos teñen un transporte público para eles, por parte da Xunta, e non é capaz de prestar un servicio digno para todas esas mozas e mozos que viven do rural. É máis, creemos que isto o único que fai é discriminar ao alumnado en función da súa residencia. Porque vostedes, insisto, o rural, para poder animar a que a xente vaya ao rural a vivir e a establecerse, necesitan servizos. Servizos sanitarios, falámoslo antes, servizos do ensino público, que, ademais, eles sinten que cada vez eses servizos públicos teñenos máis lonxe, porque non teñen capacidade de achegarse por medios públicos. Isto é un paso máis na discriminación. Agora, ademais, este alumnado do bachillerato que non ten, antes xa non tiña acceso en balde a ese transporte público e agora tampouco, pero resulta que eles tampouco pretendían un transporte público, senón un servicio para poder acceder, un transporte para poder acceder a
Ao Instituto a uns horarios que, ademais, tuveron que modificarse por causa da COVID. Falaba o señor García que a Xunta actuara ben. Home, actuaba ben que lles indicaran unha semana antes ás familias que se modificaban os horarios das clases, que se modificaba o inicio das clases en educación secundaria, se iso lle chama traballar con unha previsión lóxica, pois que quere que lle diga. Mire, cada vez hai menos transporte para as persoas que vivan no rural. Empezamos co desmantelamento dos servizos públicos nas vilas. Seguimos ca imposibilidade de que as persoas maiores que non dispoñan de coche privado poidan acceder aos centros de saúde. Bueno, para iso xa lles puxeron a chamada telefónica, claro, se teñen teléfono, se teñen cobertura. E de ninguna maneira está dando alternativas para esa creación de liñas que lles axude ao alumnado solucionar esos horarios raros que este ano están nos institutos sin ver prexudicada a súa situación económica das familias ou dependendo da situación económica das familias. Mira, eu voulle poñer un exemplo. O primeiro servicio da liña de Ourense a Lugo non pasa polo punto intermedio que é Taboada hasta as 12:30 da mañá. O sea, que mire, servicio Lugo-Ourense, Ourense-Lugo, nefasto. Se empezamos a nomear outros servicios que afectan a outros concellos, van polo mesmo camiño. E mira, efectivamente non é só o Concello de Portomarín. Ojalá fora só o Concello de Portomarín. Eso sería cuestión de que, bueno, é un problema menor. Pero que é un problema maior, porque, como vostede ben dixo, Guntín, Friol, Castroverde, Corgo, incluso parte de Láncara, incluso parte de Valeira, e despois institutos, non só como a Nosa Señora dos Ollos Grandes, senón tamén San Xillao. Isto non é unha cousa que afecte só a un pequeno concello como pode ser Portomarín. Afecta a un número importante dos concellos do rural. Polo tanto, se o ensino, se a educación é unha competencia da Xunta de Galiza, ten que ser a Xunta que lle dé unha solución a estas familias. E senón, pois, dedíquense a copiar propostas. Bueno, antes copiaron de Asturias, porque é o que saliu últimamente na prensa. Non sei o señor García de onde estuvo copiando estas propostas, así a última hora, pero é que vostedes teñen unha responsabilidade. De pouco nos vale que nos digan o que está facendo nos outros sitios. Que pasa? Que porque os outros sitios o estén facendo mal, vostedes xa teñen a xustificación para facelo mal? Fagan algo, implíquense, denlle unha solución a estas mozos e a estas mozas que están impedindo unha formación, salvo que teñan as familias con posibles económicos e tempo tamén para traelos e leválos, independentemente do sitio onde vivan e o instituto que vayan. Nada máis. Moitas gracias, doña Maite. Segundo turno para doña Pilar. Ben, señor García, a verdade é que xa van alá algúns plenos deste mandato e vostede a min non deixa de sorprenderme, porque dixe e desdixe e dalle 3 voltas á mesma cuestión no mesmo punto do debate. Mire, aquí hai un problema de fondo e é que a Xunta de Galicia leva anos suprimindo servicios para o medio rural. Enumereillos antes e poderíallos repetir, pero en concreto neste caso o problema que hai foi a supresión de liñas de autobús dende o rural para comunicarse coa capital. E non é Portomarín o único que ten o problema. Témolo moitos outros concellos. E agora, pola situación derivada da pandemia orixinada pola COVID-19, vense afectados os alumnos que teñen que acudir aos centros educativos en horario de tarde. Esa é a verdade. Os alumnos de Portomarín, se queren achegarse ás súas clases que teñen agora neste ano con un horario previsto de 6:15 a 9:35 uns días e outros de 3 a 9:20, teñen que salir ás 9:15 da mañá da casa porque non hai outro autobús posible e teñen o último para regresar ás 7:30 da tarde, co cual tampouco teñen horario de bus para volver a casa. E non se trata de que teñan un bus gratuito, que non lle lo pediu ninguén.
Os pais non reclaman un bus gratuito, xa sabemos tamén que non é obligatorio. O único que queren é vivir en Portomarín e que os seus pequenos, os seus fillos e fillas, poidan acudir ás clases a Lugo. O normal. Nadie está pedindo nada excepcional. E o mesmo acontece no resto de concellos. Vostedes agora o que fan é mirar para o Ministerio. Agora acórdalles o Ministerio. Pero a min tamén me acorda cando Feijóo, un día e outro, reclamaba recuperar as competencias. E agora que as teñen, resulta que a Xunta de Galicia, as dúas consellerías que están implicadas nesta cuestión, que son a de Educación, que é a encargada de organizar o curso, e a de Infraestructuras e Mobilidade, que é a que ten a capacidade para autorizar o cambio nas liñas de horarios do transporte, non teñen nada que dicir. Ora temos que chamar á ministra, a Madrid. Home, señor García, un pouquiño de seriedade. Nin o alcalde, nin o presidente da Diputación lle van poñer solución a isto. E vostede, que foi alcalde, sabe o mellor camín. Sabe o mellor camín. Pódense implicar, claro que se poden implicar. Nós estámonos implicando, aquí non sei o que van a votar vostedes, agardo que a favor. Pero o certo é que quen lle ten que poñer solución a este problema é quen o orixinou. As dúas consellerías implicadas, que non tiveron a previsión suficiente, porque non é o mismo ter que acudir dentro da mesma vila ou da mesma cidade ás clases que ter que desplazarse 20, 30, 40 ou 50 kilómetros. Esa é a diferencia. E esa previsión non a tuvo a Xunta de Galicia, e dai ven o problema. Sumado ao que xa fixeron anos atrás, que foi un error de bulto, que foi suprimir as liñas de autobús que nos comunican os que vivimos no medio rural coas capitalidades. E non teño moito máis que dicirlle. Vostedes saberán o que votan. Eu agardo que estes pais e nais, co esforzo de todos, teñan unha solución en poucos días. Moitas gracias. Pois rematou o tempo co que tiña que dicir, por lo tanto, perfecto. Moi ben. Así que agora toca dicir o que queira ao señor García no segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. É lamentable ver que vostedes falen de recorte no transporte rural en Galicia cando a Xunta implanta o novo plan de transporte por carretera gratuito para prácticamente todo o interior de Galicia e todo o rural, e vostedes son incapaces de decir nada ante o desmantelamento dos trens en Galicia que está facendo o seu goberno amigo de Madrid. Señora vicepresidenta, eu voulle recoñecer certa coherencia e certa incoherencia. Vostede é coherente porque vostede chegou aquí dicindo que as diputacións que non valían para nada e que non tiñan ninguna competencia e que o seu final era que desapareceran, e así o está demostrando porque vostede claramente ten a percepción de que non están aquí para nada e nada teñen que resolver, que a Xunta de Galicia e outras administracións o que teñen que facer. Por lo tanto, nese sentido, é coherente. É incoherente porque, mentras vostede dice que esta Deputación non vale para nada, está sentada aí como vicepresidenta da Deputación, facendo non sabemos que funcións, pero, desde logo, nas que non cree. Aí sí que me reconocerá un grado de incoherencia na súa labor, como a de todo o bloque nesta cuestión das Deputacións. Quero rematar, porque creo que está bastante explicado, que o problema vai ter solución gracias á Xunta de Galicia, como non é o Concello de Portomarín. Queremos rematar facendo un recoñecemento ao alcalde de Portomarín, que foi o primeiro que, sin ter esas competencias as que vostedes amarran, intentou buscar unha solución. Propuxo unha cofinanciación e pediu auxilio na metade desa cofinanciación a esta casa, que non lle deu ningunha contestación ao Concello de Portomarín. Señor presidente, creemos que estuvo moi desafortunado na contestación que lle fixo o alcalde de Portomarín. Vostede, o alcalde de Portomarín, chamoulle ese señor que me intenta chantajear. Creo que non é xusto, porque aparte de ser un gran alcalde e unha persoa preocupada por seus veciños, puxo medidas e puxo solucións. E propuxo solucións, que non só de palabra, non só con moción, sino con diñeiro, para solucionar este asunto. A Deputación non está cumplindo o que lle corresponde, non está auxiliando os concellos desta provincia, particularmente os que máis os necesitan, os máis pequenos, e tampouco sabemos en que está metendo o diñeiro que aprobou esta corporación para axudar os concellos por as situacións específicas derivadas do COVID, como esta. Porque aquí sí que temos un exemplo en que sí que podría esta Deputación transversar aos ciudadanos que sirve para algo, que está disposta a axudar os concellos cando aparecen un problema puntual e que sí que ten solución e sí que ten flexibilidade nas súas competencias. E non dicirlle a todos os alcaldes desta provincia que esta corporación non sirve para nada, porque iso dice o BNG, dice a súa señora vicepresidenta, pero vostede non. Hasta donde nós pensábamos, o Partido Socialista sí que creía nestas deputacións. Pois demostren, porque o único que lle están dando é argumentos aos que dicen que non sirven para nada. Como o caso da señora vicepresidenta, que mentre ocupa esa silla non ve ningún motivo para manter aberta esta casa.
Por lo tanto, seamos coherentes e axudemos os concellos que para iso estamos aquí. Gracias, don José Antonio. Ten agora o segundo turno, doña Maite. Céntrese, señor García. Non estamos debatendo a disolución da Diputación. Cando teñamos que debater, usted presentará as seus argumentacións e eu presentarei as do grupo do Partido do BNG. Miren unha cousa, estamos falando de mozos a mezas do noso rural, eses que vostedes, desde o Partido Popular e o señor Feixóo, levan dicindo que hai que apoiar o rural. Pois eses mozos e mozas van a quedar sin posibilidade de ter un ensino público porque a Xunta de Galiza non actúa. Céntrense, non estamos falando da Diputación, estamos falando da Xunta de Galicia. Que fai a Xunta de Galicia? Mire, os montes ardendo, o personal dos montes protestando, os comedores escolares teñenos que xestionar a través das AMPAs porque a Xunta tampouco ten competencias. Existe a Consellería de Industria? Porque parece ser que no caso da Alcoa, que falamos antes, a Consellería de Industria non ten nada que ver. Existe a Consellería de Educación? Teñen algo que ver co funcionamento e o dereito a que toda persoa teña dereito a un acceso a un ensino público de calidade independentemente de onde viva? Que función ten a Xunta de Galiza? Donde poñen logo vostedes os cartos que van a dedicarse todo o orzamento da Xunta de Galiza ao Xacobeo? Señor García, estamos falando do ensino, estamos falando dos compromisos as obrigas da Xunta de Galiza. Vostede, eu non sei, bueno, acabábamos de dar unha dedicación exclusiva, sabe que está na Diputación tamén, verdad? Pero ao mesmo tempo terá que defender tamén aos veciños e ás veciñas de outros concellos de Lugo, non só os de Sarria, porque usted está aquí defendendo tamén, porque o elixiron compañeros de outros concellos da provincia de Lugo, non? Entón, terá que defender non só a Porto Marín, sino a Castroverde, a Láncara, a Valeira. Bueno, pois eses concellos e esas mozas e eses mozos, vostede con esta postura e o Partido Popular está negando a posibilidade de que familias sin recursos, a familias que non teñan posibilidade de traer os seus fillos a Lugo e as súas fillas, queden na casa, porque non teñen transporte escolar. Que solución dá, señor García? Denos unha solución a ese problema. Deixemos o debate da Diputación para outro día. Vostede está representando ao partido que está gobernando a Xunta de Galiza, non? Ese que, polo visto, está facendo tantas cousas. Que solución lle dice a esas nais e a eses pais? E, sobre todo, a esas mozas e a eses mozos? Díganos que solución lles vai dar. Moitas gracias, doña Maite. E xa para pechar o debate, ten doña Pilar un minuto. Ben, pois mire, rematamos enseguida, porque o certo é que vostede o dicía xa no primeiro turno de intervención, decía que quen vai poñer a solución é a Xunta de Galicia. Iso mismo é o que decimos nós, a Xunta de Galicia, porque a única que o pode facer é quen creou o problema, señor García. E cando falamos de competencias, vou animar o señor presidente a que lle regale a vostede tamén un exemplar do Estatuto de Autonomía e así, no tempo que lle quede libre, pois se pode adicar a repasar as competencias duns e as competencias doutros. Como ben dicía a vicepresidenta, estamos falando de familias afectadas. E isto foi unha total e absoluta improvisación, porque a Consellería de Educación, cando fixo o diseño, é lóxico que non caera por descoñecemento puro en que había rapaces que non tiñan un recurso de mobilidade para chegarse ata a capital. Pero é lóxico só hasta certo punto, porque había que ter unha organización o suficientemente amplia para poñerse en diálogo coa Consellería acompañante e poder distribuir as liñas de autobús. E iso foi o que non se fixo. Polo tanto, quen creou o problema, evidentemente, é quen o vai a resolver. Pero se esas nais non salen á prensa e se esta Diputación non se move, hasta me animo a decir, se o alcalde de Porto Marín non move ficha, ao mellor non había solución tan axiña. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Non vou botar ningún discurso, señor García, xa sei que me estuvo provocando, pero non vou entrar en provocacións. Claro que estamos xestionando ben esta Diputación. Creo que esta Diputación hoxe ten claramente a súa reputación recobrada, afortunadamente, coa colaboración de todos, non só por unha persona, non, coa colaboración de todos, pero afortunadamente esta Diputación volve a ser o que é unha Diputación, unha institución seria. E, dito eso, e digo que non vou entrar en provocacións, pero sí lle quería dicir dos cositas. Eu entendo que a vostede lle encargaron un marrón,
porque vostedes atopanse un problema que crearon fai uns días e que vostedes mandan defender o que non é moi defendible. Pero, bueno, isto en política sucede. Non lle vou explicar, porque xa era usted un tempo, concellos, parlamento, diputación, por lo tanto, usted non falta que lle explique, sabe tamén como a mí, non? E eu, desde logo, teño maior respeto polos alcaldes, o maior. E, desde logo, non iba a deixar fora o de Portomarín, a todos os alcaldes, sean do grupo político que sea. Pero, se ese alcalde, que eu non discuto que sea bon, porque o teñen aí os veciños de Portomarín, se dirixe a outra entidade e a quen a preside, pois o normal é que se lle conteste. E eu lle contestei que se tiña dúbidas, eu lle regalaría un Estatuto de Autonomía de Galicia, que, por certo, é o equivalente á nosa Constitución, é unha lei orgánica, e nesa lei orgánica é onde figuran as competencias do goberno autónomo, que despois se negocian co goberno do Estado, de turno, para ir transferindo esas competencias. Pero aí están as competencias, no Estatuto. Por lo tanto, se hai alguna dúbida, hai que ler o Estatuto, a ver que dice de sanidade, que dice de educación, que dice de industria, que dice de empleo. Iso é o que hai que facer, ler o Estatuto. E, mire, xa dixo usted varias veces, eu, en fin, entendo que vostede ten outra maneira de funcionar, pero, claro, os que estamos gobernando temos outra. E, en relación co diñeiro, que xa levo dito varias veces, saber onde metemos o diñeiro que aprobamos aquí, eu creo que os servicios da Casa controlan perfectamente onde metemos o diñeiro. E se usted ve que hai alguna cousa rara, busque. E se encontra algo, dígamos, sin ningún problema, pero usted busque. E o diñeiro que aprobamos para os concellos, pois están ben xestionados. E, desde logo, humildemente yo digo, creo que están moito mellor xestionados agora que cando vostedes en 4 meses firmaron 30 convenios a todos para concellos do Partido Popular. Se ese vostede chama boa xestión, pois eu non o vexo así. Eu vexo que está moito mellor de outra maneira. Así que, se este era o que quería que eu lle dixera, xa yo digo con toda a tranquilidade do mundo e non vou entrar en ningún tipo de provocación. Así que vamos a someter a votación esta moción de ausencia que era pois, instando a que a Xunta de Galicia habilite un servicio de transporte adaptado para os alumnos e alumnas de secundaria que teñen horario de clase en Lugo, horario de tarde en Lugo. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 17, e aquí hai dúas iniciativas. Hai un rogo e hai unha pregunta, ambas do Partido Popular. O rogo, que é o primeiro que me figura a mí aquí, está planteado, vai no plantear o señor Castiñeira, así que ten a palabra. Gracias, presidente. En numerosas ocasións, os veciños de Cervantes denunciaron o deterioro do firme e a pouca anchura da LU P1401 de Doiras ao Piornedo, no límite provincial de León. Consideran que non ten as dimensións necesarias para circular con seguridade. Manifestan tamén que a isto hai que engadir que presenta un trazado sinuoso e que nas súas beiras están sen desbrozar. Todo isto dificulta o tráfico rodado e aumenta a probabilidade de accidentes. Hai 2 anos esta vía estivo pechada ao tráfico preto dun ano tras producirse desprendimentos nun tramo da mesma. Tiveron que pasar varios meses para que a Deputación executase as obras necesarias para a reparación dese tramo. Compre sinalar que o organismo provincial nos últimos anos tan só executou a rehabilitación do firme nun tramo de 5,5 km do total da longitude desta vía, que é 30,4 km. Esta estrada dá acceso ao Piornedo, que é unha das zonas turísticas e importantes non só deste municipio, sino tamén da reserva da biosfera dos Ancares Lucenses e Montes de Cervantes na vía BCRA. Por lo tanto, o acondicionamento completo desta vía para corrixir as deficiencias que presenta beneficiaría non só aos veciños de Cervantes e da comarca dos Ancares, sino tamén a un gran número de visitantes e turistas que se desplazan á zona dende diferentes puntos da provincia e da comunidade. Na actualidade, todos eles se ven na obriga de empregar rutas alternativas para chegar ao núcleo do Piornedo, onde se atopa, recordemos, o conxunto etnográfico declarado ben de interese cultural.
Recentemente, membros deste grupo, eu personalmente, pudemos comprobar in situ o mal estado no que se atopa esta estrada e coñecer as demandas dos residentes. Levar a cabo as obras nesta estrada provincial reclamadas polos veciños melloraría sustancialmente as condicións de seguridade para todos os usuarios que transitan pola mesma. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular presenta o seguinte rogo: que a Deputación de Lugo execute as obras necesarias para a reparación integral da LU P1401 entre Doiras e o Piornedo no límite provincial de León. Moitas gracias. Moitas gracias. Ainda que os rogos realmente non se responden a un rogo e nada máis, sí, lle quería dicir, señor Castiñeira, que me resulta curioso que leva vostedes varias casualidades xa, dos ou tres casualidades, e parece que ten algún confidente por algún lado. Digo que parece que ten algún confidente, porque é curioso que cando tomamos algunha iniciativa, pues como ocorreu en Mondoñedo, ocorreu en algún sitio máis, ou ocorreu en Cervantes, pues hai alguén que ten a mellor relación tamén con Mondoñedo, que lle traslada a información e, mire, non nos vamos a despistar, porque iso da recuperación integral de non sei que cosa, eu digo porque pide solo para Cervantes, pide para toda a provincia. Por que non? Si temos 4.200 km de carretera, hai que mellorarlos integralmente a todos. E claro, como ustedes supo que estamos co proxecto en marcha para mellorar curvas, e mellorar trazado, por suposto, e tamén o firme desa estrada, ven usted aquí con este rogo. Home, viñera antes, porque a verdade é que ahora mesmo isto non aporta nada. Por qué? Porque xa estaba o proxecto feito. Isto non aporta nada. Isto está a punto xa, non sei se está licitado incluso, ou se está a punto de ser licitado. Por tanto, esas filtracións que lle dan, mire, eu se me pregunta a mí xa lle digo, non hai ningún problema, usted chámeme, e eu lle digo, sin problema ningún. Así que, señor Castiñeira, nós imos seguir que a folla de ruta de mellorar os servicios aos veciños da provincia, este goberno traballa para eso, e non vamos a distraernos con maniobras orquestales. Non, iso pareceme ben, cando volva a haber orquestas e música, pareceme ben, pero de momento non ten ningún sentido. Bien, e agora pasamos á pregunta que, según teño anotado aquí, pois vai a formular dun Agustín Bamonde. Ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Antes falaba o señor Castro dos curas do arcipreste de Ita. Agora, señor presidente, saleu ya vostede a vena obispal e nos remata o pleno con esta pastoral, as súas pastorais que nos acaba de dedicar. Vamos a tratar de compensalas coa brevidade na formulación desta pregunta. Unha pregunta que ven ao abeiro do anuncio efectuado en relación coa retirada de retratos de presidentes desta corporación provincial correspondentes á época franquista. Nosoutros poñemos o aceno, o punto de atención na figura do señor Ulloa Vence como referente de unha persoa que, aínda que exerceu a súa función presidencial na época da dictadura, sí que foi exemplo, igual que outros moitos presidentes e seguramente alcaldes, de honestidade personal e de exercicio desa función con lealdade ao servizo da cidadanía. Non son palabras valeiras que poda formular eu. Esta institución recoñece esa circunstancia concretamente con motivo do pasamento do señor Ulloa Vence, decretando 3 días de loito oficial, e mesmamente o señor presidente, en xesto institucional, que eu creo que lle honra, manifestou, fixo un comunicado ponderando a trayectoria do señor Vence ao frente da institución que o convertía, nas súas palabras, en un referente histórico da provincia. Recoñecemento que outro presidente anterior, o señor Besteiro, tamén había efectuado ao respecto. Nosoutros creemos que unha medida de este tipo, lóxicamente, debe de ser adoptada en función da normativa legal vixente, con estricta suxección á mesma, pero tamén esperamos que de unha institución como a provincial
se aborde co tacto e coa prudencia necesaria para evitar debates de confrontación, para asegurar o respeto debido a quenes souperon ganalo en circunstancias difíciles, e moi especialmente creemos que debera de adoptarse en todo caso con participación ou polo menos comunicación a todos os grupos provinciais. Como non temos coñecemento do alcance da medida, por esa razón formulamos estas dúas preguntas, unha para saber que cadros van a ser retirados, cal é o destino no seu caso dos mesmos e se figura nesa relación o señor Ulloa Vence. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Bamonde. Esta pregunta vai dar resposta ao don Efrén, porque eu o deputado da área de memoria histórica, pero quero dicirlle, simplemente a título informativo, que o señor Vence, por razóns profesionais, conocino fai 40 anos, cando era, creo recordar, xefe de Servicio de Producción Vegetal na Delegación de Agricultura en Lugo, desta hora a gasolinera. Aí estaba a Delegación de Agricultura naquele momento. Así que conozco perfectamente a trayectoria do señor Ulloa Vence. Don Efrén, ten vostede a palabra para dar resposta á pregunta formulada por don Agustín Bamonde. Ben, son dúas preguntas, case tres, pero ben sinxelas de contestar. A primeira é se un dos cadros retirados é do señor Ulloa Vence, e que sí. A segunda, que di cales son, cal é o seu destino, son todos os presidentes que non foron elexidos democráticamente e o seu destino pois están cuidadosamente almacenados en dependencias desta administración como outros moitos cadros e o que se fará con eles por decidirá se son patrimonio desta Diputación e calquer decisión tería un trámite administrativo. Se queren un listado tamén. Don Efrén, rematou? Sí. Moitas gracias. Don Agustín, quere reformular algo ou non? Moi ben, pois entonces, moitas gracias e levantamos a sesión.